Bueno, moi bons días. Comenzamos o pleno ordinario correspondente ao mes de maio de 2025. O primeiro punto é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o 31 de marzo de 2025. Vamos á votación. Porque non hai ninguna cousa, non queremos nada, non? Vale. Listo. En curso a votación. Está. Listo. Queda aprobada por unanimidade. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto número 2. Proposta da Alcaldía para a provisión do posto de xuíza de paz sustituta do Concello de Sanxenxo. Señor secretario. Na Comisión de Asuntos Xerais, por maioría absoluta, co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos, se dictaminou a seguinte proposta de acordo. Primeiro, elexir a Cecilia Prieto Viéitez como xuíza de paz sustituta por considerarse a candidata máis idónea e, segundo, remitir certificación de acordo ao xulgado de primeira instancia e instrucción de Cambados e a Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Ben. Alguna cousa? Nada. Votamos. Vamos á votación, entonces. Vamos á votación do punto 2. Listo. Está en curso a votación. Vale, queda aprobada por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos ao punto 3. Proposta da Alcaldía de actualización da porcentaxe de reserva de solo para vivenda suxeita a un réxime de protección pública no Concello de Sanxenxo. Señor secretario. A comisión correspondente, por maioría absoluta, votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes, se determinou formalmente a seguinte proposta de acordo: modificar a porcentaxe de reserva do solo para vivenda protexida a fin de asustar a resolución do Instituto Galego de Vivenda e Solo de 25 de marzo de 2025 e con esta finalidade fixar a porcentaxe de reserva de solo para vivenda suxeita a algún réxime de protección pública no 8,10 de edificabilidade residencial prevista por ordenación urbanística no solo urbanizable e no solo urbano non consolidado sometido a procesos de urbanización, de reforma interior ou de renovación urbana. Moitas gracias. Señora Deza. Bo día a todos e a todas. Bueno, como ben saben, no ano 17 estableceuse no Concello de Sanxenxo un porcentaxe de vivenda protexida de 5,5%, que é o que é aplicable a todos os solos de desenrolo, o sea, os urbanizables e os urbanos non consolidados. E esta previsión, de acordo coa Lei de Solo de Galicia, de acordo co artigo 42.9 da Lei de Solo de Galicia, establecese que cando se varía porcentualmente 2 puntos, sea para arriba ou sea para baixo, este porcentaje temos que adoptar a revisión dese acordo e por eso hoxe traemos aquí a aprobación do acordo de chegar ao 8,10%. Como saben, o IGUS establece un porcentaxe de reserva de vivenda en todo Galicia, de acordo coa demanda de demandantes de vivenda que se inscriben no rexistro de demandantes do IGUS. E, polo tanto, hoxe traemos aquí a adopción dese acordo, unha variación de máis de 2 puntos, do 5,55 ao 8,10, é o que traemos hoxe aquí a pleno, ese acordo. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, bo día a todos e a todas. Bueno, primeiro, efectivamente, o 31 de xullo de 2017 estableceuse este porcentaxe de reserva de solo para vivenda suxeita a algún réxime de protección pública, o 5,55. Ahora, no 25 de marzo, pois o Instituto Galego de Vivenda e Solo, pois vendo o número de persoas solicitantes que teñen no rexistro único de demandantes aquí en Sanxenxo, que, según aparece nas tabuas, son 36, pois estima que teríamos que subir ese porcentaxe a un mínimo de 8,10% e ao ser un incremento superior a 2 puntos ou 2%, pois temos que traelo a pleno para aprobalo. Nos non imos a votar en contra, por suposto, ni moito menos. O que pensamos é que este porcentaxe sabemos todos que, primeiro, que sabemos todos que non é suficiente. Nos todos os que estamos neste salón de plenos sabemos que os demandantes de vivenda pública, de vivenda en réxime de protección pública son moitos máis que 36. Recentemente fixeron unha enquisa para un censo de demandantes. Vostedes mesmos publicaban que eran máis de 500, non? Creo que isto é un síntoma de algo que
unha demostración de algo que xa todo o mundo sabía, que hai moita poboación no noso concello que quere seguir vivendo no noso concello e que non pode, que se ten que marchar fora. Hai moita xente que eran veciños de Sanxenxo, veciños ou veciñas, e que se tiveron que ir a lugares onde o precio da vivenda non é un pouco máis asequible, como en Barrantes ou en vilas cercanas. Este éxodo, esta xentrificación que nos leva a unha situación na que no noso concello a metade das vivendas, isto salía en prensa fai pouco, a metade, o 47% das vivendas que hai no noso concello sexan segundas residencias, non é un accidente, non é unha casualidade, non é unha torpeza, froito do plan xeral de 2000, no Pexón, que se fixo no 2003, un Pexón diseñado para favorecer a especulación en contra do que di a Constitución, para facer negocio co terreno do noso concello, para crear guetos para ricos. Nós pensamos que este 8,10%, este incremento do 5% a 8,10% é algo bo, pero tamén nos preguntamos, porque os veciños se preguntan, se ata agora era un 5,55%, onde está esa vivenda protexida, esta que se leva facendo dende 2017, que se estableceu o 5,55%, onde está esa vivenda disponible para as familias, que teña este réxime de protección pública, en que vai a variar, en que vai a cambiar, cal vai a ser o efecto de que se incremente do 5% a un 8%, xa que non se ve ningunha vivenda disponible con protección pública no concello. Nos imos a absternos, pensamos que é necesario aceptar este incremento que publica o Instituto Galego de Vivenda Solo, pero que debería incrementarse. Moitas grazas. Gracias, señor Leiro. Señor Otero. Hola, bons días a todos e a todas. Ben, nos indudablemente nos parece perfecto que se suba. Non, como decía a señora Deza, do 5,5, outro día corregeume a min dicíndome que xa estábamos no 7 con algo, me parece que me correu, efectivamente. O sea, que non partimos do 5,5, sino do 7 con algo. Bien. Entonces, debido á demanda que hai, porque a enquisa que ustedes teñen, como dixeron, dos 500 e pico demandantes que hai, isto teria que haber sido incrementado. Entón, quixéramos que chegara ao 10% o máximo posible, pero, bueno, nos conformamos que vayamos progresivamente subindo, pero que se vexa, é verdad, que se construye esa vivenda social, de protección, e a ver si de verdad, confiamos en que así sexa e, indudablemente, temos que votar a favor porque non podemos votar en contra de unha cousa que vai a favorecer de alguna forma a veciñanza. Gracias. Moitas gracias, señor Otero. Señora Deza. Bueno, primeiro, por aclarar. A ver, o acordo plenario de 5,55. Si ben é certo que ese porcentaxe se va anualmente actualizando. Por lo tanto, cando se fai a aprobación dos proxectos de equidistribución, aplícase o porcentaxe aprobado polo IGUS, pero o acordo plenario noso é do ano 17 do 5,55. Por eso a rectificación por acordo plenario pasado do 5,55 ao 8,10. Pero, bueno, por aclaración do que estaba comentando agora mesmo o voceiro do PSDG. Respecto do BNG, non entendo moito o tema da abstención. Están de acordo co tema de que se incremente o índice de vivenda protexida, pero abstéñense porque consideran que han de incrementarse máis. Bueno, é un pouco contradictorio. Dito isto, vamos a ver, a reserva solo de vivenda protexida é a reserva nos desenrolos urbanizables e urbanos non consolidados. Quere isto dicir que a materialización desa reserva de solo protegido faise cando se construen eses solos urbanizables e urbanos non consolidados. Urbanizables e urbanos non consolidados que se están algúns construindo, pero que algúns deles aínda non remataron o procedimento de xestión, quer dicir que aínda non teñen culmado
a toda a xestión de proxecto de distribución, plan parcial e proxecto de urbanización. E, polo tanto, todavía non está materializada esa edificabilidade do 5,55, agora o de 8,10. Dito isto, o Concello, ben saben vostedes, o outro día acordou coa Xunta de Galicia, estuvemos eu máis o alcalde no ESU 12, que é o ámbito que está pegado á igrexa de Noalla, un solo para que a Xunta de Galicia faga a promoción de vivenda pública, a VPP, que non VPO, de 25 vivendas na zona de Noalla. O Concello, como vostedes tamén saben, de feito levamos no orzamento deste ano, ten unha partida destinada para adquisición de solo tamén noutro ámbito do Concello para adquirir o 100% dese solo para destinalo tamén á vivenda protexida. E como dixemos, cando fixemos a presentación do censo que comentaba o señor Leiro, agora mesmo o Concello de Sanxenxo, neses desenrolos que teñen esa reserva de vivenda protexida, temos agora mesmo solo para poder construir ata 150 vivendas. Cuestión que se vai a incrementar porque se están agora mesmo tramitando outros solos e que, polo tanto, habrá unha reserva maior. Pero agora mesmo co que se está agora mesmo tramitando, que se está xestionando, podemos chegar ás 150 vivendas. O Concello de Sanxenxo ten unha aposta por facer vivenda protexida e vivenda pública. Creo que o demostramos con esta cesión de solo que fixemos outro día a Xunta de Galicia, que xa vai empezar con todos os trámites para poder facer os proxectos para esas vivendas. E, todo o que sea, efectivamente, apostar porque os nosos xóvenes, as persoas que se queren emancipar do noso Concello, que queden residindo no noso Concello, van a encontrar a este goberno. Nada máis. Moitas gracias, señor Areza. Señor Leiro. Sí, din vostedes que sí que están moi dispostos a generar, a crear vivenda protexida, pero, hai recortes de periódico declaracións do alcalde Telmo Malrín dicindo que mentres el goberne que non vai haber vivenda protexida e que non queren, aquí non se queren pisos para pobres e cousas así. Pero eu non entendo nada, unha chispa me como non entendo nada. Sí, eu tampouco creía, como vostede, pero... Está posto nun sitio, eso. Sí. Dixen eu que non quero vivendas para pobres. Sí, que mentres vostede gobernara que non iba a haber, sí. Eu tampouco creía. Bueno, a señora Deza di que non entende por que a nosa abstención, pero despois explica por qué. Explica que efectivamente estamos a favor de que se incremente, pero que non creemos que sexa suficiente, o sea que sí que entende cal é o motivo de que nos absteñamos. O 27 de febreiro de 2024 temos aquí unha pregunta que fixo o señor alcalde, o alcalde de Sanxenxo, en solicitud de un informe á Xunta Consultiva porque non sabían se estaban obrigados efectivamente a cambiar ese porcentaxe de reserva do 5,55 ao 6,8 que era naquel momento, donde lle contestan que sí, que efectivamente que estamos obrigados, unha vez se supere dos 2 puntos, a aprobalo, o cal denota que vostedes non tiñan intención de subilo, sino que teñen a obriga, según esta lei, teñen a obriga de facer este incremento. Non é que agora se lles ocurra ou queiran ou que teñan vontade real por facela. Mantemos o noso voto na abstención. Grazas. Señor, ten algo máis que dicir? Sí. Sí, unha cousa solo. Nada que xa de que se vai a facer, que estamos contentísimos con que se faga, pero esperemos que o precio sea adecuado para os sueldos. Por baremo, sí, pero vimos baremos por aí da Xunta que hai lugares de 900 euros e tal, para sueldos 1000 euristas, o sea, que esperemos que o Concello xa de que o terreo que faga. Sí. Yo creo que Pedro aquí no pinta nada. Pedro aquí me parece que no pinta nada en este tema. No, aquí no pinta. Y lo sabes, Marcos, Pedro aquí no pinta nada. No. Por favor, señor Guisosola. A ver, perdón, ¿terminó usted? Xa cortou usted. Gracias, señor Terro. Señora Deza. A ver, o que facía mención o señor Leiro respecto da consulta, a xunta consultiva, non era polo tema da variación dos 2 puntos porcentuais, porque é unha determinación legal, vale? Era porque nós, cando estamos facendo a xestión,
era a aplicación de se tiñamos que aplicarlle a variación ao solo unha vez fora aprobado polo IGUS. De feito, estámoslo facendo. É dicir, os solos que se están aprobando agora, os instrumentos de xestión que se están aprobando agora, están aplicando non o 5,5. Están aplicando agora, non sei se... Agora non recordo, non, é algo máis do 6,85, un pouquiño máis do 6,85 agora neste exercicio, no 25, un pelín máis, vale? Un 7,05 ou algo así, non recordo ben, vale? Porque non mirei o dato antes deste pleno. Pero a consulta era por eso, non era porque nós xa sabíamos que ao variar 2 puntos tiñamos que vir a pleno para adoptar o acordo de revisión do índice de porcentaxe. A dúda que tiñamos, e por eso fixemos a xunta consultiva, era se tiñamos que adoptar a reserva de vivenda no 6,85 que estaba nese momento. É por esa cuestión, porque había dúbida entre os órganos, entre nós, o órgano de xestión, en este caso urbanismo, e os equipos redactores, que os equipos redactores entendían que non, que tiñamos que aplicar o 5,55 porque era aprobado polo pleno, e nos entendíamos que tiñamos que ir actualizando a medida que se iba actualizando no IGUS. Por eso se fixo esa consulta a efectos de contestarlle os equipos redactores que entendían que non, vale? Por eso se fixo esa consulta consultiva, non polo do variación dos 2 puntos porcentuales. E despois, o das declaracións, dubido moito, non as vin, vale? Pero dubido moitísimo que o alcalde haya dito en ningún medio que non quería facer vida protexida, porque se non fora así, non se houbera feito fai pouco o censo que se fixo, nin se estaría apostando constantemente pola adquisición do terreno, que o alcalde está apostando por adquisición de terreno con fondos propios municipais, non con fondos alleos. Mire, señor Leiro, o que sí está claro é que nós levamos fondos propios municipais para adquisición de terreno para materializar vivenda protegida. Isto é unha realidade, está nos orzamentos e vostede pode consultalo. E máis, ese expediente está incoado cando quero, enséñolle, están feitas mandáronse as misivas a todos os propietarios para adquirir o Concello por compra eses terreos, está aí o expediente, pode velo se quere. E máis, eu tuve numerosas reunións, o alcalde tuvemos numerosas reunións cos propietarios deses terreos para adquisición do 100% ámbito para poder facer a venda protegida, e outro día fomos coa Xunta de Galicia para poder facer unha cesión de terreos para que fagan esas 25 vivendas protegidas. E máis, o alcalde diante miña, en numerosas ocasións, falando co delegado de goberno, co Estado, que é propietario do ES27, supoño que saben que é o ES27, que é o que está en frente de Eroski, ali en Vilalonga, propúxolle o alcalde, cando se fixo o convenio coa Sareb, de que destinaran todo ese ámbito, que son 350 vivendas, que destinaran todo ese ámbito para vivenda protegida. E díxolle que fixera esa cesión deses terreos a Xunta de Galicia, no seu caso, ou o Concello, no seu caso, ou mismo eles, que fixeran esa urbanización para ter esas 350 vivendas protegidas. Inda outro día, fai uns días, volveuse a falar co delegado do goberno para intentar que eso tamén sexa unha realidade. Co cal non pasaríamos das 150 son sin contar esas 350, co cual, con esas 350, superaríamos con creces a demanda de máis de 500 demandantes que, por certo, estamos agora purgando toda esa documentación que recibimos. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Vamos a ver, non quero eu nin quería entrarse nesto, pero hai que aclarar certos temas. Entón, a veces, a min, a torticería que fai vostede, da veces que dixo no medio tal, aquí no pleno, pois a min, sinceramente, pois non o vexo ben. E vou explicar por qué. Este que lle fala foi o que creou a primeira empresa municipal de vivenda de solo, que é Ínsula Sanxenxo. É verdade que eu no ano 2006 deixín de ser alcalde de Sanxenxo, e cando regresei no ano 2017, pois había os problemas que había, fomos entreitando o tema, e aparte había unha crisis bastante potente inmobiliaria. Nos últimos 2-3 anos, tanto o Goberno Central como as autonomías están loitando porque é un problema o da vivenda, vale? A raíz daí, nós dixemos, e tuvemos varias conversas, María máis coa Xunta, para ver como podemos facer en Sanxenxo. Entón nos pediron, porque solamente había 39, creo, 33 demandantes no rexistro da Xunta, e parecíame 30 e pico, 36, vale. E iso non pode ser, tivemos un debate bastante profundo, foi cando anunciamos de que queríamos saber o termómetro de cantos xóvenes ou persoas de Sanxenxo necesitan vivenda. A partir de aí, puxemos esos casi 2 meses, que non foi unha anquisa, foi un rexistro para iso, tal, e anotáronse, creo que 525 familias ou persoas das cales estás analizando, porque algunhas non son de Sanxenxo,
outras están duplicadas porque, a mellor, hai unha parexa que anotouse el dunha maneira e ela tamén, é igual, non? Entón, digo, pero vamos a poñer o caso que sean 500 familias, vale? Sanxenxo, neste momento, non o ten, o sea, desarrollado, pero tero xa, como dicía María, para 150, pero temos casi o solo ahora mismo para esas 500 familias. O problema é facer as vivendas. Partes vai nas facer a Xunta, parte seguramente o que dicía María podía facer o Goberno Central e parte vai nas facer o propio Concello. Non é un problema, estamos moi ansiosos, estamos gestionando temas e en pouco tempo verá a realidade, non a realidade das vivendas. O sea, as vivendas hai que facer o proxecto, construílas, facer, etc. E hai que cumprir os requisitos, dos cuales a mí me fastidiaría tamén que déramos solo gratuito á Xunta e que despois viñeran a vivir aquí, porque poden vir a tal, pois, xente de Santiago, xente de Ourense, tal, que poden cumprir cos requisitos, que é a dúda que eu teño. Oye, nós preferimos que sea para a xente daqui, pero vai depender dos sorteos e do que teña o baremo ese que non marcamos nós. Pero de que me diga usted a min que eu anuncín que tal, eu pode ser que con ironía un día dixera unha cousa mellor tan meter, pois aquí nun debate político e tal, pero non é para nada certo. Entón, lle pido a usted, señor Leiro, que está moi ben que usted se meta comigo porque o Celta non sei que, cando eu teño 3 carnés do Celta de Vigo, desde que ainda non tiña casi sentido, por dicirlo así, e se meta comigo pola bandeira de non haber posto autoría, que foi un despiste meu, sinceramente. Veu metal esa... Sí, pero pareceme ben que fan esas cousas, que me chama a atención e eu ten usted razón, pero no das vivendas non. No das vivendas Sanxenxo vai a cumprir escrupulosamente con toda a demanda que haixa de xóvenes. E tampouco estou de acordo, porque eso había que analizar un día, de que moita xente marchou daqui para Barrantes, para Cambados e tal. Non é certo, marchou algunha xente e moitos por outros temas. Bueno, igual que cando me dicen de que os camareros, os cociñeros non poden vir aquí a traballar por os guardias porque non teñen onde vivir. Se son tan baratas en Barrantes e todos que veñen a traballar están a 7 ou 8 kilómetros, non pasa nada que todos non movemos en coche, digo eu, non? Habrá que potenciar a comarca. Se resulta que o sitio máis caro a Sanxenxo é Cambados e Barrantes e todos de Ribadumia, Meaño, son todos baratos, estamos cerquiña daqui os que veñen a traballar no verán, eso non pode ser unha excusa. Perdone, deso teñen ustedes, depois ao final do tal hai preguntas ou non sei se emocións que hai sobre o tema, deso falaremos, vale? Remato para tal e cual. Sanxenxo está cumprindo escrupulosamente co tema do desarrollo do solo para vivenda para xóvenes ou para persoas que o necesiten. Eu creo que vamos na boa dirección. E a mí me gustaría que fora un tema, dixen outro día, de unanimidade política dos 17 concelleiros, e que non se fixera política con eso. Eu falín con usted outro día, falín con... Sí, bueno, é que... Home, é que eso eu creo... Se fixera política, non hai nada máis política. No. É que non. Que non haya rivalidade. No, pero que rivalidade, se nos ven a rivalidade, que rivalidade, usted sabe que nos ven a rivalidade. Unha cousa é facer política e outra cousa é facer gestión da actividade pública, que é moi distinto. Entón, cando un leva o 100% da súa gestión toda a política, ten un problema. Por iso están moitas veces máis na oposición o Bloque que o PP ou que o PSOE, porque todo levan sempre a política, non é así. A política é moi boa, é necesaria, se non habría unha dictadura, pero a veces a gestión ten que pasar un pouco da política. Usted, o señor Otero, usted e eu tamén, a máis dos compañeros que estamos aquí, a veces, aos que están arriba, que temos as siglas tal, non é que temos que facer caso ao 100%. Eu fagollo cando hai que facerlo, teño que facer caso con que sea mellor para o povo. Ustedes non. E no caso das vivendas, que o Bloque Nacionalista Galego se absteña nun tema como este de que estamos aumentando o tema ao que ten que ser razonar, porque, mire, podíamos levar ao 30%, sabe o que pasaría? Se levamos ao 30%, que non se desarrollan solos, porque o lío que tuvemos, o lío... Por eso, pero eu entendo, pero usted non se dá conta que este é vivenda que teñen que facer os promotores para sacar tal. Eu prefiero facer tero solo e facer a vivenda nosa ou a Xunta ou o Estado. Non sei, a que usted é máis desa condición? Non que o promotor ten que facer 100 vivendas e me dé 8 que ten que vender ao tal, que lle pode vender a un amigo de Madrid ou outro tal. A min é así ou non, María? Porque venden eles libremente, e non tocamos nada, nós obligámoslle, mire usted, das vivendas que vai a facer, o 8 ou 10% tenes que facer para eso. Pois non me gusta moito, prefería que non fixera ninguna, que nos dera a nos facer as vivendas nosos suelos. Pero non queren, explico, porque non queren, porque tamén ganan cartos con ese ou non, María, porque en ese solo nos temos o 10% sempre, que é o que tuvemos no caso de aí, de Noalla, entendes, Fran? O sea, que é moi complicado todo isto, é importante leválo a cabo canto antes, e ver se en 4 ou 5 ou 6 anos, pois cumplimos con esas 500 vendas que se pode cumplir. O que
que pasa é que despois aí teñen que facer outras administracións. O Concello non pode facer 500 vendas. Estamos de acordo nisso, verdad? Sí. Pois vamos na boa dirección, de verdad que vamos na boa dirección, vale, por favor, de verdad. Bueno, vamos á votación, vale, non é? Vale, vamos á votación, veña, gracias. Aí está. Listo. Vamos a ver, queda aprobado con maioría, votos a favor do PSOE e do Partido Popular e 3 abstencións do BNG. Moitísimas gracias. Pasamos ao punto 4. Francisco García Riestra, proposta da Alcaldía de desestimación dos recursos de reposición interposto en contra do acordo adoptado polo Pleno Municipal en relación á solicitud de bonificación do ICIO solicitada pola construción dunha vivenda unifamiliar no lugar de SEAR número 14 en Bordón. Señor secretario. A Comisión Informativa correspondente, co voto a favor do Grupo Popular e a abstención dos restantes grupos políticos, propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo de sistema de recursos de reposición interposto por don Francisco García Riestra contra a non concesión da bonificación do ICIO correspondiente á construción dunha vivenda unifamiliar na parcela de referencia catastral 3601-051-A0 AO 60.272.000 en SEAR 14 Bordóns, en base a correspondiente informe de tesorería. Aquí hai que aclarar que, por un error de transcripción, lo que figura en la propuesta de acuerdo del dictamen no es el informe que dio origen a esta desestimación, que está en la proposición correctamente. Lo sustituimos y no hay ningún problema. Vale. Nada. Debate con esto, no, vamos a votación. Esto xa se tratou aquí. Requera. O 31 de marzo. Sí, o único que quería recordar é que Recorreu. aquí se Vale. acordou que non se Nada. É a mesma votación. Vale. Vale. Lo que pasa es que ahora va a salir en el acuerdo transcrito el informe que tenía que haber salido y que figura unido a la proposición de la alcaldía. Sí. Lo que pasa es que en el dictamen se copió el informe al primer acuerdo, no al segundo. Eso no hay problema. Muy bien, vamos a votación entonces. Votación lista. Queda aprobada por unanimidade. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto 5. Proposta da Alcaldía de inadmisión das alegacións presentadas en contra da aprobación inicial do Orzamento 2025 e aprobación definitiva. Señor secretario. Cos votos a favor do Grupo Municipal do Partido Popular e a abstención dos restantes, se determinou na comisión correspondente a seguinte proposta de acordo. Primeiro, inadmitir as alegacións presentadas por don José Enrique González Romero, representación de Comisións Obreiras de Pontevedra, e as de don Marcos Cristóbal Pérez Álvarez por non estar fundamentadas en ningún dos motivos tasados de impugnación do orzamento previsto no artigo 170.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004, polo que se aprobou o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. Segundo, aprobar definitivamente o Orzamento Xeral Consolidado do Concello de Sanxenxo para o ano 2025, xunto con cadro persoal que como documentos separados aproba conxuntamente co orzamento e, finalmente, ordenar a remisión de anuncio de aprobación definitiva no Boletín Oficial da provincia e a notificación da presente resolución a Comisións Obreiras e Marco Cristóbal Pérez Álvarez. Moitas gracias, señor secretario. Señora Deza. Bueno, ben como acaba de dicir o señor secretario, o orzamento aprobouse inicialmente no pleno de marzo deste ano 2025, na exposición pública presentáronse as anteditas alegacións que indicaba o señor secretario. Enténdese por parte dos técnicos que non entran dentro da casuística das causas tasadas dentro do artigo 170.2 e, polo tanto, entendemos que non procede estimalas e propoñemos o acordo de aprobación definitiva dos orzamentos. Nada máis. Moitas gracias, señora Deza. Señor Leiro. Sí, efectivamente, pues eso, esta alegación aos orzamentos pues, non trata sobre ningún error de trámite nos orzamentos, nin de falta de cartos, nin que os ingresos vayan a ser insuficientes. Todas estas causas que fixa o Real Decreto no 170.2, no artigo 170.2 do Real Decreto.
Inda así, pois, parece, lendo as alegacións, que aquí hai pois, algo que xa non é unha excepción, situacións de clara discriminación entre os traballadores, que creo que non deben vir aquí ao pleno, non este o sitio onde, ni sequera como alegacións a uns orzamentos, son temas sindicais que entendo que estas persoas que fan alegación aos orzamentos pois levarán ao contencioso administrativo número 2 ou 3 de Pontevedra, que xa está curtida nisto de demandas laborais dos traballadores do Concello de Sanxenxo. Nos non vamos a aceptar estas alegacións como válidas para os orzamentos e vamos a absternos. Moitas gracias, señor Leiro. Señor Otero. Bueno, nos, como xa en marzo votamos en contra dos presupuestos, consideramos que isto non debe entrar aquí, pero bueno, estos son cousas sindicales, entonces nos non vamos a entrar, nos abstemos deste tema. Moi ben, moitas gracias, señor Otero. Nada máis. Bueno, pois pasamos á votación, entón. A ver. Moi ben. Queda aprobada por maioría absoluta. Moitas gracias. E agora, acabados os puntos, agora pasamos á actividade de control do pleno. Bueno, punto 6. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 9 de 4 de 2025, achegando o justificante do envío telemático correspondente á liquidación do ano 2024 con todos os documentos anexos. Punto número 7. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 9 de 4 de 2025, achegando o justificante do envío telemático correspondente ao Plan Económico e Financiero 2025-2026. Punto número 8. Posta en coñecemento da Corporación do escrito de Intervención Xeral de data 9 de 4 de 2025, comunicando que se deu conta ao Ministerio de Facenda da inclusión ou actualización das operacións financeiras vixentes. Punto número 9. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de alta 30 de 4 de 2025, achegando o informe sobre o cumprimento dos prazos de pagamento correspondente ao primeiro trimestre de 2025. Punto número 10. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data do 30 de 4 de 2025, comunicando que con data 29 de 4 de 2025 remiteuse ao Ministerio de Facenda e Administracións Públicas o cálculo do período medio de pago a provedores correspondente ao primeiro trimestre de 2025. Punto número 11. Posta en coñecemento da Corporación do escrito da Intervención Xeral de data 30 de 4 de 2025, achegando informe sobre a execución trimestral dos orzamentos separados relativo ao primeiro trimestre de 2025. Punto número 12. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de datas 16 de xaneiro, 22 de xaneiro, 12 de marzo, 17 de marzo e 26 de marzo de 2025, de solicitude de subvencións á Diputación Provincial ao Aveiro do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas para a realización dos seguintes investimentos: cambio carpintería interior en campos de fútbol municipais de Alanzada, o Rebel e Baltar de Arriba, acondicionamento de instalacións no campo de fútbol municipal de Baltar de Arriba, acondicionamento de instalación no campo de fútbol municipal de O Rebel e ampliación de vestiarios no campo de fútbol municipal de Baltar de Abaixo. Punto número 13. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Presidencia da Diputación Provincial de Pontevedra de data 1 de datas 1 e 16 de abril de 2025 de concesión de subvencións ao Concello de Sanxenxo ao Aveiro do segundo Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas para a realización dos seguintes investimentos: cambio carpintería interior en campos de fútbol municipais de Alanzada, O Rebel e Baltar de Arriba, acondicionamento de instalación no campo de fútbol municipal de Baltar de Arriba, acondicionamento de instalación no campo de fútbol municipal de O Rebel e ampliación de vestiario no campo de fútbol municipal de Baltar de Abaixo. Punto número 14. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 1 de abril de 2025 de solicitude de subvencións á Diputación Provincial ao Aveiro do Plan Mais Provincia para a execución do proxecto Humanización do Núcleo Rural de Allos. É posta en coñecemento da Corporación do acordo adoptado
pola Xunta de Goberno da Deputación Provincial de Pontevedra en sesión celebrada o 9 de maio de 2025 de concesión de subvención ao Concello de Sanxenxo ao Aveiro do Plan máis Provincia 2025, liña 1, investimentos para o financiamento da humanización do núcleo rural de Allos. Punto número 15. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía de data 2 de abril de 2025 de solicitud de subvención á Deputación Provincial ao Aveiro do Plan máis Provincia para a execución do proxecto Humanización do Núcleo Rural de Padriñán. Punto número 16. Posta en coñecemento da Corporación da Resolución da Alcaldía ditadas dende o 1 de marzo ao 16 de maio de 2025. Bien, en total, e ora mocións. Hai 4 mocións, eu teño orden, a primeira do BNG, presentada por Octavio González, é esa. Sí, señor González, cando queira. Ten que justificar aos... Aí está. Octavio González Fernández, integrante do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e concelleiro no Concello de Sanxenxo, Aveiro da legislación vixente, presenta esta moción para o seu debate na corporación. Solicito, sí? Solicitude de arranxo asfaltado urxente dos camiños públicos en mal estado na parroquia de Vilalonga, no termo municipal de Sanxenxo. Destacan dúas vidas... No, perdón, dicimos secretario. Estamos en la moción de los eucaliptos. Vamos a ver. A mí na orden... A mí tamén, eu tamén lo tiña así. Vamos a ver. Por orden de registro de entrada, la primera que entró es a las 22:43 la moción del BNG sobre repoblación. Después, es que las ponemos por registro. Vale, pues entonces... Después, la segunda es a las 22:47 la del PSOE sobre... A ver, espera. Sobre las... Si se suelen hacer, sí, por... Vale. Sí, es la del PSOE sobre el tema de los autobuses, ¿no? La siguiente a las 22:49, la otra de Fernando sobre Altre. Y a continuación, la última del BNG sobre el asfaltado de los viales de Vilalonga a las 23:38. O sea, este es el orden. Si queréis otro... Entonces, la primera del BNG, la segunda del PSOE, el transporte... Segunda y tercera PSOE, y cuarta, la que estaba leyendo Octavio ahora. Esa es la cuarta. Vale, esa es la última, la de Octavio, entonces. Vale, pues entonces, señor Leiro, cando queira. Aí está. Moi ben. Bueno, a orden realmente eu creo que non ten ningún efecto. A ver, vamos polo orden, se fai sempre así. A ver, o pasado mes de novembro de 2024, concretamente os días 6 de novembro en Narra, o 13 de novembro en Nantes, o 14 de novembro en Dorrón e o 28 de novembro en Noalla, o Goberno local de Sanxenxo, en colaboración coa Empresa Pública de Servicios Agrarios Galegos, o SEAGA, levou a cabo unha serie de reunións informativas dirixidas á veciñanza. O obxectivo principal desta xuntanza será informar e resolver dúbidas sobre a obrigatoriedade de manter limpas as franxas de protección alrededor dos núcleos de poboación, vivendas illadas e outras edificacións, así como a necesidade de eliminar a maleza e as especies arbóreas pirófitas, como son o eucalipto, o piñeiro e a acacia, en cumprimento do Plan de Prevención contra Incendios Forestais e do convenio suscrito entre a Xunta de Galicia, a FEGAMP, a SEAGA, ao que o noso Concello está adherido, o noso Concello de Sanxenxo. Según a información facilitada polo propio Concello, na páxina do Concello, o 7 de novembro de 2024, SEAGA inspeccionou un total de 15.900 parcelas no termo municipal e resultando que un 40% delas precisaban dunha limpeza total ou parcial. Lembrouse tamén que os propietarios que incumpran os criterios de xestión de biomasa, tras seren notificados, enfróntanse a posibles execucións subsidiarias e a procedementos sancionadores. Moi ben, é importante salientar
que, como consecuencia desta necesarias actuacións de limpeza da tala de eucaliptos, piñeiros e acacias, moitas zonas do noso concello quedaron desprovistas de cuberta arbórea completamente deforestadas. Esta situación non só ten un impacto paisaxístico negativo, senón que tamén conleva inconvenientes significativos como o aumento da erosión do solo pola acción do vento e da choiva, a rápida proliferación de maleza se non se actúa. Unha repoboación temperá con especies autóctonas contribuiría decisivamente a paliar estes problemas, fixando o terreo e creando ecosistemas máis resilientes, así como ben dixo o propio alcalde nestas reunións. Neste contexto de exigencia de responsabilidades á veciñanza para a prevención dos incendios forestais, o señor alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín, presente en ditas reunións informativas nas 4, manifestou públicamente en reiteradas ocasións un compromiso claro. Aqueles veciños e veciñas que, unha vez limpos os seus terreos, desexaxen repoboalos con especies arbóreas autóctonas como nogueiras, castiñeiros ou carballos, recibirán estas árbores de xeito gratuito por parte do Concello. Asimesmo, o señor alcalde expresou o desexo de que oxalá en Sanxenxo non houbese ningún só eucalipto. Estas declaracións do máximo representante municipal son significativas e deben ser tomadas en consideración. Dende o BNG, non só o municipal, compartimos a preocupación pola extensa superficie ocupada polo eucalipto en Galicia, que, según datos de Adega, rolda o 17% do territorio galego, aproximadamente unhas 500.000 hectáreas. Esta especie, ademais do seu carácter pirófito que favorece a propagación de grandes incendios, contribúe á perda de biodiversidade, ao desprazamento de especies autóctonas de flora e fauna e á degradación dos nosos ecosistemas. Aliñado con esta preocupación e co desexo expresado polo señor alcalde, existe un movemento crecente en Galicia de concellos libres de eucaliptos. Esta declaración non implica a prohibición total e inmediata nin a obriga da corta masiva de eucaliptos existentes, senón que supón unha declaración de intencións e un compromiso político para promover activamente a reducción da súa superficie, fomentar a plantación de especies autóctonas e non favorecer novas plantacións de eucalipto, especialmente en terreos municipais. Concellos da nosa contorna, como son o Grove, Poio e Barro, xa teñen adoptado esta figura, seguindo o exemplo doutros municipios pioneiros como Sober, Folgoso do Courel, Corcubión ou Carnota. Estes concellos buscan potenciar un monte galego máis resiliente, diverso e con maiores beneficios ambientais e económicos a longo prazo, como demostra o feito de que o castiñeiro pode ser ata 6 veces máis rendible que o eucalipto, ou o resurdir do oliveiral como alternativa. Consideramos que a aprobación desta moción e a consecuencia de declaración de Concello libre de eucaliptos podería ter unha especial significación se se fixese coincidir ou se anunciase formalmente na contorna do vindeiro 5 de xuño, que é o Día Mundial do Medio Ambiente, como un símbolo de compromiso de Sanxenxo coa protección ambiental e a loita contra o cambio climático. O Grupo Municipal do BNG considera que é o momento de que o Concello de Sanxenxo dea pasos firmes e coherentes coas manifestacións do seu alcalde e coas necesidades ambientais e de prevención do noso territorio. Por unha banda, é fundamental materializar a oferta de árbores autóctonas á veciñanza, facilitando así a transición cara a un monte máis seguro e sustentable. Por outra banda, declarar Sanxenxo como Concello libre de eucaliptos suporía un importante xesto político e un compromiso real coa protección do noso patrimonio natural e a loita contra os incendios forestais. Por todo o exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a consideración do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. O primeiro, instar ao Goberno local de Sanxenxo, e en particular ao señor alcalde, a dar cumprimento á palabra dada á veciñanza nas pasadas reunións informativas sobre a xestión da biomasa, establecendo de forma urxente un procedemento claro, accesible e áxil para que os propietarios e propietarias de terreos do municipio que procedan a súa limpeza e desexen repoboar con especies autóctonas poidan solicitar e obter do Concello de Sanxenxo de xeito gratuito as árbores prometidas, como son nogueira, castiñeiros, carballos, entre outras. Este procedemento deberá ser debidamente publicitado para o coñecemento xeral da veciñanza. O segundo acordo proposto é declarar o Concello de Sanxenxo como Concello libre de eucaliptos. Esta declaración implica o compromiso do Concello de Sanxenxo de 4 puntos. O primeiro, promover activamente a sustitución progresiva de eucaliptos por especies forestais autóctonas, frondosas, produtoras de froito ou outras especies máis resilientes ao lume e de maior valor ecolóxico, paisaxístico e económico nos terreos de titularidade municipal e nas franxas de protección de incendios.
O segundo, non autorizar nin fomentar novas plantacións de eucalipto en terreos de titularidade municipal. O terceiro, fomentar e apoiar na medida das súas competencias e posibilidades iniciativas de información, sensibilización e asesoramento técnico á veciñanza sobre as vantaxes das especies autóctonas e os inconvenientes da excesiva proliferación do eucalipto, así como sobre as alternativas de xestión forestal sustentável. E, por último, cuarto e último, instar a Xunta de Galicia a priorizar as axudas para a reforestación con especies autóctonas no noso termo municipal e apoiar activamente aos propietarios que opten por eliminar eucaliptais para sustituílos por modelos silvícolas máis diversos e resilientes. Moi ben, moitas gracias. Defendo Justifico a urxencia. A urxencia vendada acaba de rematar agora, o 15 de maio, rematou o prazo para facer esta limpieza e cumprir co plan de prevención contra incendios forestais e de que o próximo día 5, que a semana que ven é cando é o Día Mundial do Medio Ambiente. Moi ben, moitas gracias. Vamos a votar entonces a urxencia. Aí va. Isto. Queda aprobada por unanimidade. Defenda ahora a moción, señor Leiro. Sí. Bueno, eu non estive nas 4 reunións, estive na de Arra, pero teño falado, non sei se saben, estes últimos meses tive reunións coa veciñanza de todas as parroquias de Sanxenxo e todas me teñen comentado que esta oferta do señor alcalde de facilitar árbores autóctonas para repouar os terreos que foran deforestados, cumplindo co plan de prevención contra incendios forestais, pois que se dera en todas as reunións. A declaración do alcalde dicindo oxalá en Sanxenxo non houvese ningún só eucalipto, escoiteina en Arra, estaba eu ali na primeira línea cando a dixo, de feito contestei e dixenlle todo o noso apoio, todo o apoio do Grupo Municipal, tanto a medida de ofrecer árbores autóctonas como a dese desexo de que oxalá en Sanxenxo non houvese ningún só eucalipto. E agora o que lle vimos aquí a pedir é simplemente que cumpla coa súa palabra. Moitas gracias, señor Otero. Sí, buenos días, nuevamente. Bueno, nos, indudablemente, o que queremos é que non haya eucaliptos en Galicia, por lo tanto, estamos de acordo con isto. Vamos a votar a favor, non máis. No, mira, vamos a ver, señor Leiro, que me parece moi ben o tema. Quere dicir algo máis? Porque vou dicir unha cousa e cerramos o tema. Fala usted todo o que necesite falar, sobre eu vou contestar, porque como... Xa dixo tal, vale. Pois agora voulle contestar eu. Voulle contestar, pero vamos ir á votación. Sí, pero pois diga xa o que teña que dicir. Diga todo o que queira dicir. Ao que está dito, xa dixen todo o que teña que dicir. Depende do que vaya a dicir vostede agora. Bueno, pois eu entonces dígolle que vou decir que vamos a rechazar a moción. Vale? Non me extraña. Entonces, le van resentando pero, todas dende o inicio da legislatura. un momentiño. Nós vamos a rechazar a moción, entón quer usted volver a falar? Non, despois de que fale usted. No, perdón usted. No. Eu... Non teño dereito a replicarlle, entón. Sí, a réplica, nos vamos a rechazar a moción, punto. Está. Vai a dar argumentos. Vamos a rechazar a moción, doulla para vostede se quer explicar algo máis para defender a súa moción. Pero vai a dar algunha explicación aos veciños de por que van a rexeitar esta moción? No, pero señor Leiro, vamos a ver unha cousa. Eu estou dicindo a usted que fale todo o que teña que falar. Non se trata dun debate aquí de quen dice unha cousa. Nós dicimos que vamos a rechazar a moción. Se non quere pasar a votación, diga o que teña que dicir. Dependendo do que diga usted, eu direi algo, non direi nada, se vamos a votación. Eu non sei como quere usted, quere usted dirigir usted o pleno. Estou dicindo que diga todo o que queira decir sobre a moción que presentou. Usted dixo que espero... Vale, pois sí quero dicir, sí. Pois veña, diga usted. Vale, eu espero... Xa ten a palabra. Teño a palabra. Sí, perdón. Eu, según por a súa manifestación de que vai a rexeitar esta moción, algo que non me sorprende, porque aínda falta a primeira moción que trouxéramos aquí a este pleno que vostedes se abstiveran ou aceptaran, todas foron rexeitadas, moitas veces pola excusa de que se entregaban fora do día no que se convocaba o pleno, cando tiñan esa excusa. A veces querían argumentalas, inda que se entregaran fora de tempo. Eu o que espero é que entenda que non son eu o que lle está traendo esta moción, eu son un representante público, represento a veciños e veciñas, e espero que por respeto, se vostede agora rexeita esta moción e non vai a cumprir coa súa palabra, dé algún argumento aos veciños de por que vai a ser así. Moitas gracias, señor Leiro. Quere dicir algo usted, señor Otero? Moitas gracias.
Pois eu que teño que dicir é que non se poden demonizar as cousas ni tampouco exagerar. En Galicia, porque iso seguramente non o saben, en Galicia o 83% do árbol todo o que hai son árboles autóctonos. Solamente, se quere, repite, mire, o pino ocupa o 39%, o roble o 21%, o castaño o 12%, e o nogal, o abedul, e aliso e outros o 11%, e o eucalipto solo o 17%. Mira, non ini usted e vai a sacar os datos. Por tanto, a min me fastidan esas cousas. E dicindo de Sanxenxo, é verdade o que usted dixo, pero eu, non sei se o concelleiro sabe ou algún compañeiro, a día de hoxe non teño ningunha petición de ningún veciño pedíndome árboles autóctonos. E cada vez que vou por aí, que tamén fago charlas e falo cos veciños, non me están pedindo, eu quero que o pidan. E sabe o que está pasando? Que o eucalipto que se está cortando, que eu non sei se é bo ou malo que están plantando, pero estánse poñendo viñedos. O mellor é bo, non sei se é autóctono ou non é o viñedo, pero estánse poñendo viñedos. Por lo tanto, Sanxenxo non ten un problema, porque afortunadamente a xente estáse dando conta de que hai que estáse plantando árboles autóctonos. Temos outro problema a maiores, por iso quero dicir que non é conmoción, que está vindo moita xente a entregarlle esos terreos ao Concello, donalos porque non queren ter os montes. Quero recordar eso, verdad, señora de Cetala? Entón, é un tema que sí, que estamos na mesma línea. Nós non queremos eucalipto en Sanxenxo, pero eso non significa de traer mocións, non, Sanxenxo libre e tal. A min esa tal. A mí gusta facer as cousas ben, empezar por Dorrón, terminar en Milalonga, bueno, ido todo pola costa, esa se está facendo. Usted dígame a min onde hai un peligro dos eucaliptos. O peligro que hai de eucaliptos xo resolveu a Xunta de Galicia mandando as comunicacións, e que afortunadamente o 30 de maio creo que a gran maioría van a estar cortadas, e outras que pediron que xa eran os autóctonos que recibiran a carta non teñen por que facelo. Entón, nós rechazamos a moción porque usted fala, e xa estamos facendo, non hai que vir. Xa se está facendo. Se hai algún veciño que veu aquí, a que eu non o sei, a pedirnos a ver que non se lle deran, ten usted razón e dereito a denunciarlo, pero creo que non é así. E é máis, desde que fixemos ese anuncio, fixemos ese comentario, ou dixemos nesas charlas, a Xunta de Galicia nos dixo que sacou unha liña a conselleira de Medio Rural para que hai árboles, hai que facer as gestións e tal, e estamos todos encantados, e, polo tanto, non lle vexo eu, non estamos aquí asombrados co tema do eucalipto. Por outro lado, vou dicir unha verdade, eucalipto non é bo telo en certas zonas, pero hai algún ao mellor que hai que telo, Vale, eso é para explicar outro día, usted sabe. Se quer dicir algo máis, digo tamén que non pasa nada. Sí, claro. A ver, o dato de que o 17% é eucalipto xa o dimos nós na moción, entendo que o resto é 83%, sí, pero un 17% son 500.000 hectáreas, non sei se sabe. Sí, pero usted dáse cuenta como ustedes ese é un dato que non lle gusta moito, porque parecese que Galicia solamente hai eucaliptos, e ve como non é así. Non, pero non ten que estar o 100% do monte cheo de eucaliptos para que sexa un problema. Claro, claro. Un 10% xa é un problema, un 10% Pero do da maneira eucalipto. que falan ustedes, a min daba unha impresión antes de que eu estudiei de que Galicia estaba todo cheo de eucaliptos. No, dixemos un 17%. Sí, Si ao 17% lle dá impresión, eso xa non é culpa. Depois falaremos de máis cousas. Dicen agora porque cando según van tirando o tema danse conta de que é unha batalla perdida por parte de ustedes. É unha batalla perdida porque todas as mocións que traemos a este pleno rexéitanse. Xa sabemos que é unha batalla perdida, pero nós temos que dala. Digo no BNG a nivel galego, que é unha batalla perdida, pero é igual, veña, digo o que teña que dicir, señor. Vale, vostede acaba de dicir aquí públicamente que ningún veciño nin veciña se achegou ao Concello a pedir árbores autóctonas. Creo que non, E que se hai algún veciño e veciña que queira, que veña ao Concello a pedila. Bueno, pois entonces facemos deste pleno o anuncio público de que esas árbores van a ser suministradas polo Concello de xeito gratuito. Bueno, pois directamente a Xunta, bueno, pois eu entendo que entonces o punto 1 desta moción está aprobado, o sea, está de acordo con él, porque facemos público aquí dende hoxe que calquer veciño e veciña pode achegarse ao Concello para solicitar esas árbores. Espero que cumpra coa súa palabra nas reunións e coa palabra que deu aquí. A ver, un momento, donde corten eucalipto, estamos de acordo, non? Sí, donde se faga esta limpeza. Sí, perfecto, veña. Despois do 31, que vai volver outra revisión do SEAGA familiar cando se cumpriu, nós desde a Consellería de Medio Ambiente xa solicitamos ao medio rural eses árboles, ese anuncio que fixo a Consellería, pero dixernos que fomos moi rápidos, porque ainda non fixeron a revisión, non sabemos cantas parcelas están limpias, e ainda non abreu o plazo para solicitaros. É porque non se pode plantar tampouco nesta época, non se pode plantar en verano, por eso que nos pedido... Bueno, pero o punto 1, para o noso criterio, está cumplido. Acabamos de facer público aos veciños e veciñas que os veciños e veciñas que queiran estas árbores veñan.
Está ben, home, que está todo entendido, parece unha explicación de punto 1. Está dicindo que están encantados Sí. con esta situación e con... pero votan en contra. No, que según dicen, xa está aprobado o punto 1, entonces está. Veña, vamos a votar a cosa. Vale, de acuerdo, vamos a pasar á votación. Está en curso. Xoan, xa votou. Listo, queda rechazada con 10 votos en contra e 7 a favor. E agora a segunda moción, cual é, señor secretario? Es la de Fernando, la primera sobre el tema de los autobuses. Pues ten, a ver, señor, sí, aí está. Señor Otero, cando queira. Vale. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE, o aveiro disposto na legislación vixente e particularmente no Regulamento Orgánico do Pleno e das súas comisións, presenta para o seu debate e votación no Pleno a seguinte moción. Exposición de motivos. É ben coñecido que o Concello de Sanxenxo ten un déficit de prazas de aparcamento, incrementándose sucesivamente nos meses de xuño a setembro, a causa do notable incremento da población pola afluencia de turistas e persoas que veñen a pasar as súas vacacións ou de visita ao noso Concello. O Concello non conta con suficientes plazas de aparcamento nas rúas nin nos aparcamentos disuasorios creados. Cada día hai maior demanda e incrementase a oferta de vivenda turística pola gran transformación que hai de baixos comerciales en apartamentos turísticos sin crear garaxes ou plazas de aparcamento. Produces interminables atascos para poder entrar, sair e cruzar o Concello que ocasionan, entre outros, unha gran contaminación debido aos gases que emiten os vehículos. No pasado 2024 implantouse un servicio de bus lanzadeira circular con orixe no polígono de Nantes, donde se habilitou o aparcamento disuasorio para as persoas que viñan a traballar ou ás praias do Concello, cun éxito notable, según informou o propio Concello, o remate do servizo. Con este bus, pero este bus non percorría todas as parroquias do Concello, as parroquias como Dorrón, Borlóns, como as persoas que accedían a Sanxenxo pola estrada PO 308, dirección Pontevedra-Sanxenxo, non tiveron este servicio. Por lo tanto, tiñan que facelo por os seus propios medios, contribuyendo así a incrementar a densidade do tráfico e a demanda de prazas de aparcamento. O Grupo Municipal do PSDG-PSOE considera que non deben existir veciños e veciñas de primeira e de segunda. Todos os veciños e de Sanxenxo deben de ter o mesmo trasto por parte do Concello, posto que todos pagamos os nosos impostos. Por lo tanto, non debemos ser discriminados dun servicio dun ben público a algunhas das nosas parroquias. Por todo exposto, solicitas ao Pleno da Corporación a adopción das seguintes acordos. 1. Instar o Concello a ampliar o percorrido ou dotar do outro bus circular que se poña en marcha novamente este ano das parroquias incluídas, Bordón, Dorróns, donde pode ter parada e partida na Casa de Cultura da Granxa. Deste modo, beneficianse os veciños e veciñas da Granxa, Dorrón, Areas, Nanín e Bordóns. 2. Solicitar ao Concello que, igual se fixo no polígono de Nantes, se delimite un aparcamento disuasorio para os veciños, traballadores e visitantes que acceden pola G41, fagan o mesmo na Granxa, en Dorrón, donde hai unha esplanada na Casa de Cultura, incluídos os accesos ao SU8, donde poden aparcar moitos dos vehículos que acceden a Sanxenxo pola PO 308, contribuindo desta maneira a disminuir en parte a densidade de tráfico dentro do núcleo urbano de Sanxenxo e, de igual maneira, prestar un servizo de aparcamento disuasorio. A urxencia, bueno, a urxencia debe ser a que estamos xa en vísperas de que o servicio este, que teño entendido, según dicía outro día o concelleiro, que se iba a volver a implantar bueno, de julio de xuno a setembro, entonces, pois, que se teña en conta de que debe ser un servicio para todas as parroquias, non 2 ou 3 concretas. Moi ben, vale. Vamos a votar entonces a
A ver, vamos a votar a urxencia da moción. Vamos a ver. Ahora. A urxencia, Marcos. Rápido. Bueno, queda aprobada por unanimidade. Defenda unha moción, señor Otero. Bueno, está ben claro. O ano pasado, pois, o servicio que non dou servicio a todas as parroquias. Entón, había veciños e veciñas que non tiñan ese servicio que, según ustedes, foi moi bo. Creemos que pode ser un servicio bo, efectivamente, disuasorio de que os vehículos todos entren a Sanxenxo, que hai eses aparcamentos disuasorios, e, a vez, os veciños que teñen que vir a Sanxenxo a facer calquer xestión ou facer unha compra, se hai un bus circular, poden vir tranquilamente e evitan, precisamente, que Sanxenxo se converta máis atasco todavía, máis contaminación, e creo que eso sería unha fluidez, indudablemente, controlaría unha fluidez del tráfico, porque nin habría tanto tráfico, nin habría esa demanda de aos aparcamentos que os veciños da contorna veñen aquí a Sanxenxo a facer as súas xestións. Eso é un pouco a... Moitas gracias, señor Otero. Señor Leiro. Sí, como dixen antes, nos últimos meses levamos feito reunións por todas as parroquias do Concello, e moitas das peticións e das necesidades van nesta línea de hai moita xente, sobre todo xente maior, que non ten xeito de poder vir a facer unha analítica, a poder vir á farmacia, necesidades que non pode cubrir e que teñen que chamar un taxi e pagar un taxi para facer vir unha analítica ou para ir a unha consulta. E pensamos que non é lóxico ter servicios por todo o Concello, é normal que estén centralizados, pero para dar... O sea, hai un dereito que todos teñamos acceso a eses servizos, non pode ser que haya veciños que non teñan acceso a eles. De feito, había unha señora en Nantes que só pedía un autobús a semana, que a mí me parece unha exageración. Eu creo que mínimo 2 autobuses pola mañán e 2 pola tarde debería habelos. E como ben comentaba o señor Otero, isto non só beneficiaría e daría un dereito a eses veciños a acceder aos servicios, senón que redundaría na mellora do tráfico e do problema de estacionamento nas vilas de Portonovo e de Sanxenxo, e non só iso, senón que ao dispoñer dese autobús, os propios visitantes, os propios turistas, poderían facer uso dese autobús para coñecer as parroquias do Concello, que non todo en Sanxenxo é praia, e podemos promover un turismo máis sustentable que vaya máis aló da tempada de verán, con estes autobuses que promocionarían tamén a visita do rural. Nós, por suposto, imos a votar a favor. Creemos que non é unha boa medida, senón que é unha medida necesaria para moitos veciños. Entendemos que ese autobús non iba a ter un coste para o Concello, non iba a dar seguramente beneficios, pero en moitos outros servicios de telefonía teñense que implantar eses servicios tamén en zonas onde non dan beneficios ou non se cubren, ao mesmo xeito que hai outros nos que sí. Por exemplo, entendo que os autobuses, as 3 líneas de autobuses que se estableceron o verán pasado, teño falado coa concelleira sobre como foi o resultado destas líneas no verán pasado, e os circulares funcionaron moi ben. O a lanzadera ao polígono, pois ese non tivo moito éxito, pero eu penso que non é necesario poñer 20 ou 30, cada 20 ou 30 minutos, non se está pedindo iso, pero creo que 2 autobuses pola mañán e 2 autobuses pola tarde, inda que non sexa os fins de semana, que sexa os días laborais, para que a xente poida ir a unha farmacia, ir a unha consulta, facer unha analítica, non creo que sexa algo bo, creo que é unha necesidade. Moi ben, moitas gracias, señor Leiro. A ver, digo yo mesmo, nos vamos a rechazar esta moción, eu vou dar, pero se quere dicir algo máis, diga o que teña que dicir, eso non fala porque non hai ningún problema, porque eu vou a explicar os temas
das cousas cando son positivas ou bueno, valen para traer aquí, nada máis a ter un minuto de gloria. Quer dicir algo máis, señor Otero? Vamos a ver, xa estamos acostumbrados a que se rechacen todas as mocións, o sea, polo tanto, por aí xa non nos vamos a asustar, eso xa sabemos. Non me pode dicir que non é positivo, porque sí é positivo, e non me pode dicir que non está discriminando os veciños porque hai parroquias que non tuveron ese servicio. Polo tanto, eso ten que quedar moi claro, que hai parroquias que non tuveron ese servicio. Entonces, discriminouse a veciños. Digan ustedes o que digan. Eso quedou moi claro, porque veuse o ano pasado. Entón, estamos pedindo, que non estamos pedindo ninguna cousa do outro mundo, estamos pedindo un servicio para os veciños, para facilitar precisamente que poidan acceder a facer os trámites, que non poden agora, porque hai persoas que carecen de que lles traian ou as leven, pero tamén hai outras que sería moito máis cómodo para eles non ter que dando voltas por Sanxenxo buscando aparcamento e perdendo tempo en cruzar Sanxenxo. Por lo tanto, non me pode dicir que non é unha boa cousa para os veciños. E non me pode dicir que, ustedes votan, están discriminándome os veciños. Eso está moi claro. Nada máis, non teño nada máis que... Moitas gracias, señor Otero. Non. Trátase de varias cousas e tal. Non, mire, ustedes... nin o BNG, nin ustedes fixeron nunca nada co transporte. Afortunadamente, os 10 que estamos aquí, tuvemos a idea o ano pasado de poñer en marcha, como ben dixo o señor Leiro, un modelo de transporte para o Brán, o mes de xullo e de agosto, para dar un servicio pensado non nesa línea, que me encantaría, eu digo porque non pode ser, pensado para a xente que ven a traballar aquí e tamén xente que vai ás praias, o problema que tamén dá un circular. É verdad que fixemos o intento, fixemos unha esplanada que hai de casi 10.000 metros, unha hectárea no Parque Empresarial de Nantes, que é propiedade municipal, para que ali se poderan deixar os coches e tal, que me dicía esta mañá María que agora aparcan por outra cousa ali por os 300 que se están abricando, non vira. Bueno, e non funcionou da lanzadera, entonces o tema non funcionou porque a xente quere meter o coche igual hasta a porta de tal, onde é igual, non importa ese tema. Este ano, falando coa Xunta, e por iso vou explicar o tema, decidimos facer o circular e fixo o estudio hasta a curva de Areas, non hasta arriba onde pon usted aquí tal. E non o admiten, porque o tramo que vai desde a calle na glorieta da Florida, onde dan a volta, hasta Areas, perxudica todo o resto do circular e perde a esencia do tema. Eu non son un experto, saben os de Monbús e todo. Entonces, non todos, non, pero eso é o que está por ver, a ver como podemos facer en algún momento, vale? Temos que firmar o convenio con eles porque eu quero explicar unha cousa que dicen. Claro que nos gustaría aos 17 que estamos aquí ou as persoas que están aquí todas ter transporte municipal en Sanxenxo, pero de momento non pode ser, eu explico facilmente. A Xunta ten unhas concesións nas carreteras onde pasa o tal, ou a faz coa mesma concesionaria, ou non poder facelo, é moi complicado todo. Non sei se me explico, vale? Entón, non se trata de mandar a todas as parroquias. Por desgraciadamente, onde eu circular colle as 4 parroquias, non colle as outras. Pero non se pode de momento. Entón, estamos confundindo o que se fai no Brán, porque eso teria que ser o que dice usted, un transporte para todo o ano, non solamente para o Brán, estaremos de acordo, verdad? Ese é outro modelo que en su momento para que tratar, e así que é necesario, eu son partidario, e así o expliquín xa en algún sitio, de que hai xa transporte con buses pequenos, con buses eléctricos, pero non estamos nese caso. Pero o que este está pedindo aquí, de que o autobús este circular se meta por, vaya arriba a esplanada dali de Dorrón, da Granxa, e se meta depois a Bordón, se vai xe tal, eso non funciona. Non, eso... pero non funciona, e de feito, o ano pasado funcionou medianamente ben, e fixémoslo outra vez, pero 260.000 euros que hubo que pagar a concesionaria, solamente recaudamos, non sei se 40 ou 50.000, 100 e pico millones pagounos o Concello. É porque fixemos moita publicidade, e dos que estamos aquí, non sei se algún de ustedes o utilizou, eu utilicino con tal, vale? Alguna vez o circular, por que? Porque ao estar no SIMO dentro da operativa esta que ten a Xunta de Galicia, os maiores, no meu caso, no seu, de 65 anos, é gratuito. Bueno, gratuito, creo que son 60 viaxes ao mes, non? É gratuito. E os menores de 21 tamén. Quere dicirse, do que temos que facer é incentivar
que a xente utilice o transporte, porque cada vez que suba ao autobús é €1,60 que lle forras ao Concello. E, por tanto, podría salir gratis e beneficiaría todo eso. E referente ao tema de movelo un pouco, leválo a Areas ou facer un intento tal en algún, como dice o señor, estámoslo tratando, pero ainda non temos o convenio. A mí pareceme ben que cando o convenio veña definitivo, porque o están tratando coa concesionaria, vale, que ten que poñer os avales é o Concello e tal, pois esperemos que se poida facer, digamos, esa no, que sea flexible o tema e poder... Xo ano pasado fixemos que pediron os restauradores que... Xa, pero que non funciona, porque o transporte municipal, que o ideal sería que funcionara, pois eso, como dices, nos momentos punto, ou que sea, con un punto en cada parroquia, pero eso non funciona, eso requiérese, porque... Oja, pero é igual, pero non entre... Espera, que agora ten usted a palabra. Non, pero que non... Ten que dar un servicio, pero é máis barato outra cousa. Oye, espera, que non quero... Oye, hai outra cousa que é máis barata que eso, cando non funciona, para que funcione, que é a demanda, que é a demanda. Ti podes coller os taxis que están a 2 velas no inverno e os taxis poden traballar a demanda de acordo co Concello e poñer subvencionar. Se un taxi costa de Villalonga a Sanxenxo 12 euros ou 15 euros, se van as 4 persoas que poden levar os taxi, vale, que son, non sei se me explico, cada un paga €1, o resto, ou un 50, ou que sea, o paga o Concello, pero a demanda non o taxi cunha persona, non sei se me estou explicando. Antes de facer tal, hai cousas que se están traballando, pero a xente, e se non pregunten, non funciona, hai xente maior que pode ir ao centro de salud ou para ir ao mercado, pero non funciona de verdad. O sea, se non tería a todo o mundo. Hai que acostumbrala. Sí, pero, bueno, Como todo, igual que se acostumbrou a xente a reciclar, pois... Pero, Fernando, para non liarnos con tal, o tema deste ano eliminamos o tema do... porque nos encareceu moitísimo o tema do parque empresarial, porque non funcionou, dixémoslo públicamente, facemos igual o circular, tratouse o tema de chegar á rotonda de Areas, en principio non é viable, pero non se descarta todo que se poida mover nese medio tempo en algunha franja horaria, vale? E que suba por arriba, por Bordón, por... Non, pero que non. Pero que ao entrar no Simo, vamos a ver, que ao entrar no Simo o transporte pode ser gratuito, vale? Non podemos, iso é outro modelo de transporte que me parece ben, pero non é o que estamos falando. O Simo non vai, os autobuses de Monbús non pasan por arriba por Bordón, non van a Bordón. Non te quere desviar da ruta, pero en cambio circular pasa por todas as paradas que ten Monbús, porque senón non firma Monbús ou que tuveras caso de Monbús que ten a concesión. É moi complicado. Me explico, esa é outra cousa distinta. Vale. Para eso estamos nós aquí, para traballar en favor dos veciños e poder... Esa é outra cousa distinta, pero a mí me gusta o transporte colectivo, a mí me gusta, creo que é necesario para Sanxenxo e tal, pero Mario acaba de decir que o 4 anos transporte non funciona. Tampouco funcionaron outras cousas antes e agora van funcionando, porque os tempos evolucionan e nos vamos evolucionando. Vale, perfecto. Quere dicir algo máis? Bueno, pues entón vamos ir á votación da moción esta do PSOE, vamos a ver. A seguinte, cual é? Queda rechazada con 10 votos en contra, 7 a favor. La siguiente de PSOE. De PSOE tamén, a seguinte? Sí. A seguinte. É que a de... Moi bons días. Xamado. Vamos, o Grupo Municipal do PSDG-PSOE, ao abeiro do disposto na legislación vixente e particularmente no regulamento orgánico do Pleno e das súas comisións, presenta para o seu debate e votación no Pleno a seguinte moción. Para exixir da Xunta de Galicia que desista do proxecto de Altri e poña en marcha políticas industriais propias do século XXI e solicitar ao Goberno de España que non conceda ningunha subvención a Macrocedulosa.
Exposición de motivos. Altri é, ante todo, un proxecto político, un proxecto apadriñado pola Xunta de Galicia dende o primeiro momento, como no seu día a Xunta apadriñou o fracasado proxecto de Pemex. Unha evidencia máis da lamentable carencia de políticas industriais estratégicas por parte do Goberno galego para transformar a nosa economía en sintonía coas directrices que está a sinalar con claridade a Unión Europea e que recolle o Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia, PRTR do Goberno de España. A estas alturas, Altri xa ten moi pouco que ver con aquel primeiro proxecto que o Consello da Xunta declarou estratégico o 29 de decembro do 2022, na que se nos presentaba unha moderna fábrica de fibras textís ecolóxicas e que iba a xerar nada menos que 2.500 postos de traballo. O que acabou expoñéndose ao público en febreiro do 2024 é un proxecto bis que consiste nunha macrocedulosa, cunha pequena liña de fibras textiles e nada en a que a xeración de postos de traballo foi recortada a 500. Sen embargo, voces autorizadas falan de só uns 250 postos de traballo directos, en liña cos existentes na pasteira de Ence en Pontevedra. Diante da forte contestación social, a Xunta trabúcase e a conselleira de Medio Ambiente acaba admitindo que estamos diante dunha macrocedulosa e mesmo se atreve a dicir que ninguén bebe auga dos ríos. E pásase por alto o evidente impacto que se vai producir non só ao río Ulla, senón a todo o sector pesqueiro e marisqueiro na ría de Arousa. A Xunta mesmo obvia o evidente impacto que a macrocedulosa vai ter no Camiño de Santiago. A declaración de impacto ambiental publicada o pasado 14 de marzo era unha crónica dunha falcatruada administrativa anunciada. Os medios de comunicación nos revelaron xusto despois que un dos asinantes da día que estaba no seu posto en comisión de servicio pasara a consolidar a praza como premio. E agora a mesma conselleira xa nos advirte que a declaración ambiental integrada chegará antes do verán. As mentiras son protagonistas en todo este proceso. Segue sin explicarse por que unha macrocedulosa portuguesa provinte dun país no que o solo industrial e a man de obra son moito máis baratos, opta por instalarse en Galicia. Segue sin explicarse por que o que era unha revolucionaria factoría de economía circular para o sector textil se transforma súbitamente en macrocedulosa. Segue sin explicarse como a Xunta, que leva 15 anos afirmando que Ence non podía trasladarse da ría de Pontevedra porque non había ningunha localización alternativa medioambientalmente viable en toda Galicia, nos admita agora a través da día de Altri que se valoraron ata 6 posibles situacións ata elixir Palas de Reis. A ousadía de Xunta pasa tamén por dirixirse de malos modos ao Goberno de España para exixir que aprobe unha subvención de 250 millóns de euros, parcialmente a cargo do PERTE de descarbonización, cando resulta ciertamente dubidoso que unha fábrica de celulosa poida cumprir cos requisitos ambientais para acceder aos fondos Next Generation da Unión Europea. A este respecto, cumpre lembrar que o secretario xeral do PSDG-PSOE, David Regades, suxeriulle públicamente á Xunta en marzo de 2021 que valorase a oportunidade dos Next Generation para estudiar o traslado de Ence e o peche do ciclo do papel en Galicia. Sen resposta. Chama a atención que a Xunta non poña ningún euro de fondos propios para unha industria que pretende captar nada menos que o 25% do investimento necesario das axudas públicas, ao igual que chama poderosamente a atención que un proxecto industrial que ao sumo xerara 200 postos de traballo pretenda recibir 250 millóns de euros, ou sexa, 1 millón de euros por posto de traballo. Con todo, o máis lamentable é un modelo, ou mellor dito, a falta de modelo que evidencia a Xunta de Galicia, traendo da man de unha empresa portuguesa do sector da celulosa e presentándoa como un proxecto estrella para Galicia, mentres a Zona Franca e o Goberno de España, por citar só un exemplo, están a impulsar unha fábrica de microchips fotónicos en Vigo
para reducir a dependencia da economía europea dos mercados tecnolóxicos chineses. Pero se ampliamos o foco, observamos con perplexidade que mentres a Xunta pretende que o Goberno de España financie con 250 millóns de euros públicos a unha macrocedulosa, o Goberno de España se está a financiar as empresas da provincia de Pontevedra con máis de 600 millóns de euros para situalas nos retos do século XXI e avanzar cara a unha economía máis sostible, competitiva, digitalizada e transformadora en liña cos obxectivos do PRTR. Ademais de proxectos transversais tan transformadores como o kit digital ou as axudas aos sectores produtivos da provincia, compre sinalar especialmente as achegas a través das sucesivas convocatorias dos proxectos estratégicos para a recuperación e transformación de España PERTE, como os 75 millóns de euros co PERTE do vehículo eléctrico e conectado, os 4,2 millóns de euros no PERTE do naval, os 4,7 millóns de euros no PERTE CHIS, os 3,7 millóns de euros no PERTE agroalimentario, os 6,9 millóns de euros no PERTE da economía circular, os 4,4 millóns de euros no PERTE da descarbonización, os 9,5 millóns de euros no PERTE do ciclo da auga, e 40 millóns de euros no PERTE Mar Industria, no que, por certo, logrouse introducir a industria conserveira galega. Finalmente, altri un proceso profundamente opaco, pois a Xunta agocha o memorando de entendemento que asinou a finales de 2021, como se lle dera vergoña facelo público. Escúdase en que está amparado pola sociedade impulsa e que a Xunta non ten a maioría no seu adicionalario, elevando así a categoría de chiringuito administrativo ao noso nivel. Sí, ahora xustifique a urgencia. Pois a urxencia, depois de iso xa lle casi dicimos a nivel de nós, ocupación de Sanxenxo, de tanto estudiar, de tanto oír, escoitar, ver científicos, expertos, personas do campo, personas do mar, personas casi por todos os camiños, mar, aire e terra, vemos que iso é algo, como lle vou a dicir, que debíamos todos os gallegos e gallegas, a nivel particular, eu digo, non debíamos deixar esa macrocedulosa, esa bomba de relojería que se vai a facer en Galicia, que vai a cambiar, a faz da terra vai a cambiar como cambiou Ence no seu día a ría de Pontevedra, pois, lóxicamente, consideramos que iso é perjudicial para todos os galegos e galegas e para o futuro dos nosos fillos e dos nosos netos. Bien, vamos a votar entonces a urxencia. É urxencia. No, é urxencia. Vamos a votar a urxencia. Está en curso a votación a urxencia. Ahora defende la moción despois. Non é problema. Isto queda aprobada por unanimidade. Queda aprobada. Siga usted con... Pois, Señor Viñas, non, ahora ten que defender... sigo na mesma defensa que... pendiente de usted, ahora usted ten que defender a moción para ver se consigue que lle voten algo, veña. Home, eu espería que usted fixera igual, por exemplo, señor alcalde, fixera igual como, por exemplo, o PP na Isla da Arousa, que votou a favor. Do que se presentou ali, pois votou a favor de esa aberración que se quere facer en Galicia. A mellor asombra usted e en Sanxenxo, pois, o Grupo Popular fai o mismo. Fai o mismo e tamén pode votar a favor, non? Porque para mí considero que é unha aberración. Aquí se falou do eucalipto, sin duda, dese 17% do eucalipto, e do que un... Eu considero que se fai outra macrocedulosa non vai a ser o 17%, porque non se vai a facer unha macrocedulosa en Palas de Rei, porque o eucalipto que hai dese 17% casi o absorbe Ence en Pontevedra, e non decirlle a súa amiga que está en Navia, Ence en Navia, en Asturias, quere dicir que ese 17% non vai a chegar a nada. É dicir, que hai que poñer eucaliptos para que chega a un 46. En Asturias, en Navia arriba. Navia en Asturias. Non, Estoy hablando de Ence, que absorbe eucalipto, e Navia, e outra Ence que tiene Navia en Asturias. E ese 17% casi non lle chega para eles. Entón, quere decir que para montarse outra macrocedulosa no corazón de Galicia,
a estropear un río como é o río Ulla, donde sí bebe xente, se ducha e se cociña con esa auga. Entonces, me parece un crimen horrendo que se vaya a deixar montar esa macrocedulosa, porque eso significa que se vai a poñer máis eucalipto, que irades ustedes ou non que irán, máis eucalipto en Galicia, para un beneficio de quen? De catro, señor alcalde, porque Ence, en Pontevedra, é un beneficio de catro, non de tanto puesto de traballo, porque usted, fíquese ben que eu teño unha gran memoria, e recordo cando usted quiso ser alcalde de Pontevedra, e hasta dixo con moito acerto que se usted fora alcalde, ao mellor, que usted xa tiña buscado hasta o sitio, seguro, mellor que algún político que teñen en Pontevedra, no PP, segurísimo, hasta lle vou decir en Galicia. Usted lle buscaría o sitio fácilmente. A ver, céntrase no couso porque hai que... Aí, neso que digo que me gustaría perfectamente que daqui salira que ese futuro non lle deixáramos para os nosos fillos nin para os nosos netos. Moitas gracias. Señor Leiro. Sí, moitas grazas. Nos, dende o BNG, estando claramente, sabe todo o mundo, en contra da instalación da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei, que ahora terán informes positivos os que queiran, ahora cando van a facer o de impacto paisaxístico van a pintar unha cheminea de 75 metros, pintan a de verde con flores e xa dan o informe por positivo. Bueno, o que nós non vamos a votar a favor, inda así, estando completamente en contra da instalación da macrocelulosa de Altri en Palas de Rei, non vamos a votar a favor desta moción porque non sabemos que é o que estamos votando, o sea, nesta moción non se propón ningún acordo, entón non temos nada que aprobar nin que rexeitar, así que vámonos a abster. Moitas gracias, señor. Quere dicir algo máis, señor Viñas? Sí, eso foi un erro na transmisión que o compañeiro mandou aí, sin duda, e nada máis. Iso xa poden ustedes darse cuenta que foi un erro na transmisión. Non hubo máis nada que iso. Agora, se queres, pois, poden decir o que queiras. Sí, que terse tal, perfectamente, foi un erro. Claramente que agora non se vai a matar ao ordenador nin a quen. Somos humanos e todos temos erros. Foi un erro e non pasa nada. É verdade, ten razón, non pasa nada. Que nos vamos a rechazar a moción. Nos vamos a rechazar a moción, pero non pasa. Pero eu, aproveitando, para que vexan ustedes o que é política ou a gestión, a diferencia que, mire, eu vou dicir solamente dúas ou tres cousiñas, mire. O 2 de febreiro de 2022, no Diario Progreso, o alcalde socialista de Foz, pide que Altri se ubique na Mariña. E vou a ler textualmente. Se apuesta para que venga na provincia de Lugo, pero non se especifica la comarca de Mariña, que é onde está el eucalipto e la materia prima. Iso o alcalde socialista. O 8 de febreiro dese mesmo ano, o Parlamento... O 22. 2022 era auto completamente. Sí, bueno, claro, ahora sí. O 8 de febreiro de 2022, o Parlamento galego solicita por unanimidade ao Goberno de España fondos europeos para a instalación de Altri. O 11 de febreiro de 2022, unha moción do Partido Socialista de Galicia no Parlamento de Galego solicita a implantación de Altri na Mariña. O 27 de abril de 2022, unha moción do BNG no Parlamento Galego pedindo a implantación de Altri en Palas de Rei. En maio de 2022, o Partido Socialista aproba en Foz, Ourol, Pontenova, Taboada e Viveiro moción solicitando a implantación de Altri. E o Bloque fai o mesmo en Ribadeo. Entón, eu pregúntome que pasou, que naquele momento tal, que se cambiaron os flores. Por lo tanto... Vamos a ver, señor alcalde, creo que está ben claro que son proxectos distintos. No, hombre, isto non é... Se ustedes iban a facer... Se ustedes se iban a facer, ben claro, eu tamén leo, non solamente o que me dixa o alcalde do PSOE de Perico de tal ou o alcalde de lá, no, que ustedes... Señor Viñas, claramente, eu tamén leo, e ustedes tiñan perfectamente unha fábrica de textís, claramente, ecolóxicas, incluso se falaba que ecolóxicos, en esta vida casi non hai nada, pero iso é o que tiñan, e ustedes mentiron. Pasaron desa fábrica de textiles, pasaron a unha simple macrocedulosa.
como é Ence en Pontevedra Vamos ou a ver. Ence en Navia. Señor Viñas, de a ver, Asturias. pero tranquiliza, home, que non está. Ten outro No, no, señor. pero mire, pero tampouco a mí, Leiro, mira, a mí tampouco, que é verdad, que tuvo, pero é un fallo que pode me pasar a min ou tío a calquera, é verdad, tuvo un fallo que non fixo, claro, non pido acordo ningún da moción, entonces, entende, eu, señor Viñas, está, Podía leerlle, porque agora me paso ao compañeiro o que non lle entrou na chequere. Usted, señor alcalde, lle ha dado como que permiso. non entrou, o acordo, pero non entrou porque foi un fallo aquí. Porque foi un fallo no ordenador cando se entrou. Pero xa está debatida, o BNG Iso para dicirlle- se vai a abster e vai votar a favor se tuviera o acordo, eu que dixo, por iso que vai teño- a abster, nos vamos a votar en contra, este vai votar a favor, facemos a votación e pasamos a outra cousa, punto, parece. Ben, Sin gracias, vamos claramente a votación. decirlle que estaba aí. Vale, non pasa nada, hombre, se pasa ya calquera. E agora falta unha, non? Falta a última dos camiños. Tens que marchar ti. Se eu só marcha que tiene un acto na Diputación. Non entraste? No, dando o tempo. Hubo aí alguén que non votou. Non entrou a tiempo. Otero non votou. Fernando. Se abstiene, entonces. Esa abstención, claro. Costa como abstención non pasa nada. Vale. Bueno, moitas gracias. Pasamos á última moción que é do BNG, entonces. Ten a palabra o señor... Señor González, cando queira, non? Bos días a todos e a todas, incluso os profesionais que nos acompañan aquí de emerxencias. A moción do BNG relativa ao asfaltado de 2 camiños na parroquia de Vilalonga. Expoñamos os motivos. Solicitude de arranxo e asfaltado urxente dos camiños públicos en mal estado na parroquia de Vilalonga no termo municipal de Sanxenxo. Destacan 2 vías públicas de especial relevancia para a veciñanza pola súa funcionalidade e estado de abandono. A primeira, o camiño da Torre en Rouxique, tramo sin saída comprendido entre o cruce de Caseiro Rouxique e o cruce de Freixo en Senada da Toxa, a entrada a EP 9210, 9210, en situación crítica por acumulación de auga, fochancas e ausencia de intervención nos últimos 20 anos. A segunda pista de acceso é a que conduce, o tramo que conduce ao IES Vilalonga, vía que conecta a estrada PO 550, ali onde está o Froiz en Vilalonga, coa estrada da Salgueira, co cruce EP 9211. Fundamental para o tránsito do alumnado, acceso á depuradora compartida en Sanxenxo e Meaño, e que representa un estado impracticable, especialmente no cruce Corrego da Barbosa, que está ali no fondo. Os camiños públicos da parroquia de Vilalonga presentan un avanzado estado de deterioro con múltiples fochancas, falta de mantenimento e tramos que dificultan a circulación tanto peonil como de vehículos. Esta situación leva décadas sin solución efectiva, xerando molestias e riscos constantes para a veciñanza, especialmente persoas maiores, crianzas e condutores, así como dificultando o acceso de servicios públicos esenciais como ambulancias, transporte escolar e recollida de lixo. A problemática vese agravada durante os períodos de choiva, cando a acumulación de auga, incluso lama, fai intransitables certos tramos. A infraestructura viaria municipal é esencial para garantir a mobilidade, a seguridade e a calidade de vida da cidadanía e requere un mantenimento regular e eficaz. Acordamos, por tanto, dado o exposto polo noso grupo municipal, a adopción das seguintes acordos. 1. Que o Concello de Sanxenxo proceda á reparación e asfaltado urxente dos camiños mencionados na parroquia de Vilalonga, establecendo como prioridade a execución das obras nas vías descritas. E 2. Que se estableza un sistema de información e comunicación directa coa veciñanza afectada, informando de forma periódica sobre os avances, prazos e medidas adoptadas no marco desta actuación. Solicítase, por tanto, ao Pleno do Concello a aprobación desta moción co obxecto de garantir unhas condicións de mobilidade, seguridade e benestar dignas para a veciñanza de Vilalonga mediante unha intervención inmediata e efectiva nos camiños públicos deteriorados. Porque moitas veces defenda a ausencia, por favor. Defendo a ausencia e quero defendo a ausencia
co respaldo dos veciños e asociacións de Vilalonga, sobre todo en estas dúas, porque é lamentable. Unha por seguridade hacia o instituto, que é unha vía principal para escape, tanto os autobuses que marchan para Miaño como o transporte escolar e os veciños. E a outra, é unha demanda que fixeron por rexistro, debe haber máis dunha dúcia de súplicas para reparar este camiño da Torre, que sí, efectivamente, non ten salida, pero ten agua, ten suministros, todos, incluso fibra aérea desta, está lamentable. Co que conleva o derrumamento de certos muros que poden causar verdadeiras desgracias. Alí había antiguamente dous galiñeiros, nos que, non sei se o saben, varias asociacións do Concello están os usando para traballos públicos, axudándolle moito ao Concello, tanto en cultura como en educación, para realizar tarefas que o Concello, por exemplo, non fai. Pero, defendido isto, adiante. Vamos a votar en tu ausencia, por favor. Dalle, alcalde. Non foi? Eu votando, ahora sí, perdón. Queda aprobada por unanimidade. Vale, entonces ahora defenda a moción, señor. Bien, González. defendido isto, quero salientar unha cousiña. Vamos a ver. Deberíamos falar todos non só destas dúas cousas, que sí que son prioritarias, pero sobre todo no rural, porque apartando a carretera que nos leva a todos pola costa, e as superiores, tanto en Portonovo como en Sanxenxo, a Rúa Progreso como a Avenida da Lanzada, o resto, de verdad, o señor alcalde está abandonado o seguinte. O máis patético de todo, e incluso pasou tanto en Dorrón como en Arra, coas festas, en Gondar, que temos a mala costumbre de limpiar simplemente os beirales, limpialos 3 ou 4 días antes da festa. Dicirlle que non lle dou tempo. Os traballadores, polo que fora, non lle dou tempo a acabar, ni siquiera antes da festa. Non volverán hasta que o plan Diputación non é suficiente. Simplemente deixar recalcado que o abandono é total. E hai verdadeiras desgracias en camiños que non o merecen. Eu creo que non debería haber ciudadanos de primeira, segunda e algúns estos que me refiero son de terceira. Gracias. Moitas gracias, señor Otero, señor Viñas, que non me... Sí, señor Otero. Sí, vamos a ver. Nos, indudablemente, todo o que sea mellorado para os veciños vamos a estar de acordo, polo tanto, non vamos a votar en contra ni moito menos. Estamos a favor de todo o que sea mellorar todo o que sea para os veciños e veciñas das parroquias do Concello. Eu tamén. Quere dicir algo máis? Quere comentar algo máis? Pois eu explico por que vamos a rechazar a moción. Esas dúas pistas que usted está mencionando, viron que andaban os técnicos ali o outro día medindo todo eso, porque son dúas actuacións que vamos a cometer. Primeiro temos que ter o proxecto, e depois vanse a cometer, non se van a cometer o mes que ven, porque a actuación primeira por Pasapente de Carmelo, a que vai ao instituto, é unha vía complicada, temos que facer ben, igual que fixemos na Arnosa, e, por lo tanto, para comentar eso, entón vamos a rechazar a moción porque estamos traballando no tema. Cando teñamos o proxecto, lle vamos a presentar, tanto a ustedes como a BNG. Sí, a ver, pida. Sí, non hai problema, pidan palabra aí. Aí está, sí. Por dicirlo aos veciños e veciñas destas vías, que si está aprobado e que en breve estará solucionados os seus problemas. Palabras do alcalde. Gracias. Moi ben. Moitas gracias. Vamos a ir á votación entonces desta moción. Vamos a ver.
Eu estou vendo mal aquí. 9, vexo. Xa, porque mirar e reflexame tal. Bueno, queda rechazada a moción, ahora pasamos ás preguntas. Primeiro as preguntas. Perdón? Ruegos, hai algún ruego ou algo? Non, porque teñen moitas preguntas cada un. Habíamos falado na Xunta de Portavoces ao principio do mandato de facer 3-4 preguntas para contestar, despois ao final o PSOE meteu 11 preguntas, usted non sei cantas meteron 5 e tal, 16, 17 preguntas, é igual, vamos a intentar agilizar o tema. Empeza entonces o BNG por grupo minoritario, vale? Claro, empezan... Bueno, veña, señor Leiro, van a facer todos usted? Veña, vaya facendo as preguntas e vou... A primeira pregunta é por que motivo non foi admitida a solicitude para a subvención do GALP para a mellora da accesibilidade nas praias de Area de Agra, Montalvo e Silgar. Bueno, adxunto a táboa na que se listan os outros solicitudes de proxectos que non foron, bueno, ou que foron denegados, pero é que a nosa non é que esta subvención que se solicitou para esta accesibilidade non é que fora denegada, é que foi non admitida porque non entregou a documentación mínima e imprescindible para admitir esta solicitude. Entón, queremos saber cal é esa documentación que non se chegou e como pode ser que se cometa un erro así se temos un magnífico xestor que está moi afeito a conseguir cartos de todas as administracións, como é que nin sequera se chegou a presentar a documentación mínima. Pero cal é a pregunta concreta? Porque usted pregunta, usted responde... Que documentación non se chegou para a solicitude desta subvención do GALP e como é que se cometa un erro deste? Pois iso, como comprenderá, eu non estou mirando o expediente todo, pero a persona que lle pasou toda esta información seguro que ten a resposta exacta para que usted quede convencido de por que pasou todo isto. O que lle quero dicir é que non foi ningún membro do grupo de goberno, de acordo? Porque a ver se resulta que os expedientes os montan os políticos aquí no Concello. Entonces, eu estou lle respondendo o que usted me pregunta. Que non o sabe. Non sabe que documentación non se chegou. Eu non teño por que conocer toda a medida que hai presentar para unha subvención. Eu non teño por que conocer. Eu dou instrucción se unha subvención vamos a ela ou non vamos a ela. Entón, a persona que... E tampouco ten xeito de saber cal foi a documentación que non se chegou. Non, pero como vos que sei cal foi a documentación que chegou, que deixou de chegar? Que non, que lo pregunta quen le dio a información, Paula, e ya está, punto, contestada. O problema é ese, contestada. Se usted dice que somos malos xestores nós, pois que a xente sepa que somos malos xestores, que non recibimos cartos nin do Estado, nin de nada. Usted parece que... Como pode pasar algo así? Usted leu a prensa o día de onte? Se le a prensa o día de onte, pois eso... A ver, veña, para non estar tal. A pregunta cal é? Por que se rechazou? Que documentación non se chegou? Pois pregunte a persona que leva os expedientes tales, xa está, o mesmo que lle dou a información, e punto. Ten que saber que vai o corresponder, que usted ten dereito a mirar os expedientes. Veña, seguinte pregunta. En vista do incremento da poboación durante o período estival, vai o Concello de Sanxenxo a contar con persoal de reforzo nos centros de saúde de Baltar e de Vidralonga, e aproveito que están aquí os traballadores do Servicio de Emerxencias para preguntarlle tamén se vai a contar con reforzo neste servicio, xa que os últimos brans non só non hubo un reforzo, sino que o servicio estuvo debilitado. Pero cal é a pregunta? A pregunta é que ten... Si se vai a reforzar o servicio dos centros de saúde e do servicio de emerxencias durante o verán. A pregunta que ten do centro de saúde vai se reforzar como todos os anos. Os centros de saúde, como todos os anos, depende. A veces nós temos a competencia na de sanidade. Usted sabe que Sanxenxo... Non lle estou dicindo que... Usted o que lle ten que preguntar é aos seus compañeros do goberno noutros concellos ou no Parlamento de Galicia porque non queren que veña a ambulancia medicalizada para Sanxenxo desde Vilagarcía. Porque lla quitan a Vilagarcía. Porque lla quitan a Vilagarcía. É normal que se queixen. Pero Vilagarcía ten un hospital ao lado, verdad? Sanxenxo non. E Sanxenxo triplica en probación ou cuatriplica en probación a Vilagarcía no Brán, vale? Pois xa está. Entendo que se traia para aquí. Bueno, eu tamén entendo que debe de vir para aquí a medicalizada. Estamos de acordo, verdad? Estou de acordo en que veña unha medicalizada, non que se lle quita a Vilagarcía. Claro. Pareceme ben. E o servicio de emerxencias? Siguiente pregunta. Vai a estar reforzado no Brán? Siguiente pregunta. Esta é que lle estou facendo. Que lle digo que non lle vou a contestar cosa que non está non está escrita, non ten a obriga de contestarme aquí, neste pleno, pero estoulle facendo esa pregunta e sí que ten a obriga de contestarme no plazo de 2 meses, antes de que termine... Non se preocupe. Vale, moitas grazas. Veña, siguiente. Terceira pregunta. Cando está previsto o comezo da obra de humanización da EP 9208 en Noalla? En que estado se atopa? Rematou xa o prazo de recepción de ofertas? Cantas empresas se presentaron? Tuvo que salir o diputado señor Guisasola, que foi o que leva este tema, e me comentou antes de salir que está para salir a licitación ahora, que é unha obra que vai a licitar a Diputación. O Concello pon o 30, creo que era o 30, non, María? O 30%, a Diputación o 70%, está o proxecto aprobado, a cesión dos terrenos feita,
Está pendente que a Diputación que licitó... de iniciar a licitación. A licitación. Díxome que están con... Non sei se... Eso sabe que é un pouco complicado, pero depende da Diputación, vale? Vale, cuarta pregunta. A principios de febreiro deste ano, a Concelleira de Educación, Nati Parada, e ao edil de Seguridade Cidadá, Xoán Pérez, presentaron a AMPA de A Florida un plan piloto para habilitar na primavera un camiño seguro, un camiño escolar seguro que permita ao alumnado acudir a pé ao centro educativo. Estamos xa a finais de maio. Cando se vai a poñer en marcha este plan? Señora Deza, lle conteste, señora Deza, que o sabe mellor que a mí ese tema. Bueno, como ben sabe, señor Leiro, este proxecto de mellora da rúa Ricardo Santos está proposta no Agader, no plan do Agader, para facer toda a reforma desa rúa. Non obstante, todo o tema do camiño escolar seguro estará para o próximo curso escolar. Non vai estar para a primavera, como dixeron. Porque era algo máis que mellorar a seguridade na rúa, tamén era un acompañamento, un policía local... Sí, pero están pendentes das señais, que veñan as señais están solicitadas, están pendentes deso. Estará para o curso que ven. Sí. O que pasa que ahora que se está... Bueno, como ben sabe, vostedes, nos inicialmente tiñamos a rúa, queríamos a decentala, queríamos arranxala, porque hai unha zona tamén... Como pedimos aquí en moción, que nos rexeitaron, porque, pero ahora hai que facelo, claro. Non, porque xa estaba. E que nós tiñamos un acordo, habíamos falado, eu máis Iago, habíamos falado coa propietaria que está enfrente, que é a propietaria onde está enfrente xusto do pabellón, sí, que nos cedera unha parte aí, xusto coincidindo coas alineacións, para facer aí o aparcamento e tamén eliminar esa cuneta que é un pouco perigosa xusto enfrente do pabellón, que é por onde salen moitas veces os nenos. E, polo tanto, pois o que se tiña plantexado era xa facelo, pero metémolo no Agader despois de obter as cesións desta propietaria. Moi ben. Bueno, a pregunta era sobre o camiño seguro escolar. Entendo que vai a estar o curso que ven. Quinta pregunta. Na vila de Portonovo, o descontento coa actuación feita no Miradoiro da Peixeira en Caneliñas é xeral. Fai 2 semanas o BNG de Sanxenxo reuniuse coa veciñanza da vila e todas as manifestacións todas manifestaron o seu malestar. Mostra de desprezo foi unha expresión moi empregada. Ademais de, nesa reunión, todos os veciños e veciñas cos que nos cruzamos pola rúa teñen a mesma opinión. De feito, agora nas redes están cuestionando, preguntando a xente se lles gustaba máis antes e todo o mundo está contestando que antes. E moitos pregúntanse por que para a enésima unha actuación máis no Paseo de Silgar o Goberno do Partido Popular fai un chamamento a un concurso de ideas entre os veciños e veciñas e non se lle consultou a veciñanza da vila sobre que facer no Miradoiro da Peixeira e na baixada dentro do campo da Igrexa. É a pregunta, o último que acabo de dicir é a pregunta. Pero o último que acabo de dicir de que vamos facer un concurso de ideas para preguntarlle aos veciños. Eso publicaron nas redes sociais, sí. Hai publicaron desde o Concello? Sí. O sea, un concurso de ideas para Paseo de Silgar, sí. Un concurso de ideas para Paseo de Silgar. Sí. Un concurso de ideas que habrá que facer... Non vai a ser para o Mirador da Peixeira, para eso non. Pero usted, a ver, eu estou entendendo que está dicindo que facemos un concurso de ideas preguntándolle aos veciños e por que non lle preguntamos na Peixeira. Eso entendín eu nas redes sociais do Concello. Claro, o que dice María? Que está confundido o término. Está confundido o término. Nós vamos facer un concurso de ideas, vamos facer 2 concursos de ideas. Un é o da lanzada, todo da lanzada, xa lle digo para que tal, e outro é o do Paseo de Silgar. Son cubrir igual que fixemos con Mercado, que fixemos con Nauta, vale? E depois, por outro lado, están actuacións como a Peixeira, que foi un proxecto que o Goberno da Diputación, BNG e PSOE aprobaron e nos deron, creo que o 90%, 80 ou 90%, non recordo ben, de cartos de sobra, que un proxecto que se mandou á Diputación e que os técnicos da Diputación viron perfecto. Ese é o primeiro tema. Vale, que non nos rechazou o bloque, e de feito a mí me chamaran, non vou dicir que é deputado do BNG, cando foi dese proxecto que nos chamaron, porque son casi 1 millón de euros que deron eles, non era así unha obra vai a 1.200.000 tal, vale? 900.000 euros. E despois a segunda parte que hai cousas que eu tampouco, non sei que tampouco me gustan a min como alcalde, pero que tamén debemos de respetar as persoas que fixeron o proxecto porque se presentaron a un premio europeo de Europa Verde, que sabe usted, da renaturalización dos espacios, vale? Ese era un espacio que estaba ocupando un espacio público e se fixo a actuación que ganou, o tema na Diputación que se está ejecutando. Que hai uns bancos que non gustan a ningún, a mellor dos que estamos aquí, eu estou de acordo, pero hai que respetar que pase, que creo que
non sei se é o 12 de xullo, cando non sei cando, perdón, non quero equivocar un pouco. Sí, no, apunto pero hai para unha comprobalo. data, eu dixenlle ao Ordancar, oye, vamos a ver que tal, non vou a ser eu que vos estropea a ilusión que tendes con tal, e non creo que non pasa absolutamente nada para que despois, cando toque o que sea tal, por mirar e retocar e poñer mellor as cousas que hai que mirar. Pero hai que tener un respeto polas persoas que están motivadas con ese tal. Eu creo que debemos de respetar. Sobre iso vai a última pregunta. Sobre iso vai a última pregunta. Sí, cale O señor alcalde manifestou, de feito, o estaba manifestando agora, sobre esta polémica actuación no Miradoiro da Peixeira, que o proxecto sería presentado un concurso, a este concurso de Europa Verde e Renaturalización. Chegou ao noso coñecemento que os bancos, que é o que está dicindo vostede agora, que os bancos de pedra, que son antiestéticos e incómodos, son unha especie de requisito necesario para poder presentar o proxecto ao devandito concurso, xa que se valora a reciclaxe de materiais. Queríamos saber cal é ese concurso, que está vostede dicindo Europa Verde, Revitalización, non sei se ese é o nome, e que instituto o convoca? No, é Europa, son a Comisión Europa. Europea, pero, home, vai usted arriba, o Departamento de Subvencións e lle dan ali o expediente todo, cando se presentou e todo. Sí, que necesitaba saber cal era... Pero, Vaya, eu non sei como se chama exactamente, porque aunque presentou o Concello son ustedes que estuveron, é un cumplimiento dun papeleo que non veis, estuveron aí, non sei, 2 ou 3 días cumplimentando papeles para presentarse a eso. Vale, teño aquí, o nombre, espera, vamos a ver, por si te podo decir algo do nombre, de como se chama, mira, chamase o Bauhaus Europa Impulso para os pequenos municipios que é incluído no Pacto de Europa Verde. Eso é como o tema, pero é un pouco tal, é mellor que subas arriba, aí a Belén, Mullón, e che dice tal, e cando se presentou e todo, non pasa nada. Vale, moitas grazas. Queda contestado o tema? Sí, queda contestado. Contestadas as preguntas? Sí. Veña, gracias. Pasamos agora ás preguntas do PSOE. Que nos vai a facer? O señor Viñas. Todas ou algunha van a repartir? Sí, vou a Todas explicar. o señor Enseguida Viñas. llas Moi vou ben, explicar. moi ben. Enseguida lle explico. No. Veña. Solamente en primeiro quería facer un inciso. Non é por nada, pero é que ainda agora a mañán entraron estas preguntas do Bloque Nacionalista Galego, que decir que me sonou o teléfono, me entrou ás 9 da mañán a min, e tuve que ir dar volta no coche cando viña xa pa aquí, e tuve que ir outra vez ao ordenador para sacalas. Non, bien, solamente esa cousa, que decir que espero logo que non hai xa ningún inconveniente a que soias presente a calquera hora. Eu digo que hoxe a mañán ás 9 me sona no Señor teléfono. Viñas, pero usted o que non pode facer é facer a oposición da oposición, me deixo. No, sí, tiver vai a oposición para iso. Porque presenta cousas que non sei se realmente está facendo oposición á oposición, porque fai cousas nas preguntas que lógicamente as fala primeiro, sin ter registrado tal como se quedou. Pero bueno, facendo ese Pero eu inciso. digo porque foi neste caso, que o mes de xullo, que é o próximo pleno ordinario, estamos en pleno verán, é un tema complicado, é mellor aproveitar ahora no mes de maio ainda para sacar estas cousas para diante e tal, comprende? Pois temos aquí moitísima xente e temos que centrar no traballo na calle. Bien, sí, correcto. Ese inciso que fixe, para que quede ben claro. Señor alcalde, xa estamos no ecuador da legislatura, digamos. Sí. Sí, por desgracia, pasan o tempo embalado. En ese ecuador, usted non é que dixera ayer, ni que dixera cando empezou, senón que xa leva desde o 2003 hai cousas que usted prometeu. Desde 2003, prometeu, e depois, claro, marchou para Pontevedra, podeme dicir que volveu outra vez no 2017 a ser alcalde, pero mire, sempre están. Cando será unha realidade o Centro de Interpretación da Naturaleza en Villalonga? Cando se fará realidade a senda peonil? Si vou a explicar as 4 de Villalonga, vou por parroquias, e depois contesta. Pero, a ver, pero como que van facer 4 preguntas? Sí, 4 preguntas. Veña, vale. Estou falando da parroquia de Villalonga. Entón, fago a pregunta. Cando será unha realidade o Centro de Interpretación da Naturaleza que prometeu na Telleira? Cando se fará realidade a senda pola beira do mar entre a Revolta e os pasales de Dena? Será por fin unha realidade o Centro Cultural por jubilados e pensionistas de Villalonga? Cando se fará algo polo Pantalán da Arnosa? A que espera? Que pase algo grave? Son as 4 preguntas que lle fago sobre a parroquia de Villalonga. A ver, veña, a primeira,
Eso está ahora en licitación, eu creo que non. A primeira está en licitación ahora mismo, vale? O sea, vai a ser pronto. A obra non sei se ten unha cousa de 4 ou 5 meses, pero bueno, está en licitación. A segunda que é o tema da revolta, que é... Sí. No, a segunda é a senda que prometeu. Sí, perdona, revolta, sí, a senda. A senda da franxa toda costeira Da Mar Morto. xa vai unha primeira parte agora, tamén se está licitando agora, que ten menos dun kilómetro, creo que en total son 9 kilómetros, ou así, 8 e pico, 9 kilómetros da senda, e farase ao largo deste mandato, farase un tramo máis, non se vai completar a senda, completa toda a chegar tal, entre outras cousas, porque hai veciños que teñen que ceder os terreos, e vai depender un pouco tamén dese, pero estáse cos proxectos, estáse facendo o tema, você vai ter información puntual cando a pida. Referente á pregunta 3, que é o centro dos pensionistas e xubilados de Vilalba. Eso vai a estar na primavera que ven, porque están cobras, estivemos outro día visitando ali a obra vai a bo ritmo, vai levar a biblioteca de Vilalonga, vai levar ao centro dos xubilados, ao centro para maiores, e vai levar tamén que o espacio este dual que estamos tendo no Hotel Montalvo, non, Juan? Estamos tendo o nivel dual para temas de turismo, a xente para traballar na hostelería, non? E vai a estar, toca ya empezar a rematar mes de enero, febreiro do ano que ven, vale? O Pantalán da Arnosa, eu dixenlle 20 veces, e sabe o concelleiro, sabe o Paz e todos, de que se teñen que constituir nun órgano que poidan pedir unha concesión a costas do Estado. E parece que xa se constituíron, e me parece que me van a pedir o que pedir outro día ao concelleiro unha reunión para reunir, que agora sei que teñen xa o que se lle dixo tanto desde costas do Estado como nos daqui. Mestre non hai xa un órgano que poida pedir a cosa, non se pode. Entón, eso, cando teñan, pois... Mentres non se xa ten Claro. A ver, siga coas preguntas. E agora, digamos, vou a facer unhas preguntas co mesmo sentido o que prometeu usted na parroquia de San Estevo de Noalla. E aquí fagolle tamén de golpe, que usted colleas ben, cando teremos por fin terminado o Museo de Quintáns? Ou ainda non sabe o que vai facer en el, señor alcalde? Cando se empezará a humanización entre o antigo cuartel, ou sea, peor, 550 a Igrexa de Noalla, que usted tamén demandou? Os veciños da revolta demandaronlle en sucesivas reunións a humanización do seu centro, por ser unha carretera, lógicamente, peligrosa, moi transitada, e todo ese significado. Cando atenderá as demandas dos veciños da PO 308 desde Canelas a Major? Este é unha demanda que, por certo, teño que dicirlle que... Pero, a ver, mire, voulle contestar algunha, pois senón a xente que vale. non este vendo pola te perdes un pouco. Contésteme logo a... O tema do Museo de Pazo Quintana. No Pazo Quintana non vai haber ningún museo, hai un centro de interpretación, un centro cultural da gastronomía, vale, das Rías Baixas, vale? E ali hai dúas partes, hai o edificio noble, que é o propio Pazo, que están a piques de rematar ahora mesmo, e hai o anexo que fixeron para poder facer algún evento pequeno con unha capacidade creo máxima para 180 ou 200 persoas, e debe de estar rematado durante o mes de xuño, vale? Aproximadamente, sí ou non, María? Vale, iso é o que lle quero dicir do Pazo de Quintáns. A seguinte, o antigo cuartel se foi que lle contestamos antes, que foi na moción, na pregunta do BNG. Sí, pero as miñas estaban primeiro, xa para empezar. Bueno, peraí, claro, bueno, decir que as miñas estaban primeiro. E como preguntas, estaban primeiro. Non as que se admiten ás 9 da mañán dun día. Pero bueno, vamos, conteste máis, señor alcalde, que lle estaba aí. Conteste máis. Bueno, e despois o que ponga... na revolta, o centro da revolta estamos facendo... Non me contestou. A segunda pregunta que lle fixen. A segunda pregunta, dixenlle que se lle contestin antes no Pero BNG... a min non me contestou, a que foi perfectamente... Está en licitación na Diputación, porque sobra licita a Diputación, o Concello pon o 30% da Diputación, o 70%. Sí, pero iso xa claramente mo dixo, se quere, cando eu ainda era presidente da Asociación de Veciños, se me invitaron ali ao Pazo de Quintán, se usted se tuvo ali a todas as fuerzas vivas de Noalla, a todas as fuerzas vivas, e prometeu iso, pero eu non vexo ningún letreiro, non veo iso, é que non pode haber letreiro, mentre non se... Sí, que... Cando este obra adxudicada, poñerán o letreiro. A ver, señor Viñas, sí. A Diputación vai a licitar esa obra. É un convenio firmado co Concello, un 30-70 ou 70-30. Sí, eso non sei de memoria. Cando liciten e adxudiquen de por e tal, eu non creo... Mire, non creo que dé tempo neste ano a adxudicar a obra, porque mentre se sacan recursos de non sei que non sei canto, para ver se a final de ano está, sí ou non? Por aí, a final de ano está.
Se me está dando algo de máis Pero clarividencia. aí teño que aproveitar para darlle gracias aos veciños que cederon gratuitamente os seus terrenos para poder acometer esta actuación, que vai quedar ben. E pois hai que facer a seguinte, dali a Allos. Perfecto, Non? Me perfecto. estará de acordo. Perfecto. Bien, e agora, referente á travesía dos 970 metros que ten a travesía da Revolta, estamos facendo un anteproxecto para firmar un convenio coa Xunta, porque no ciclo da agua a concesionaria Espina e Delfín ten que acometer o das tuberías. Entón é unha tontería facer unha obra Concello Xunta solamente sin contar coa parte que lle corresponde financiar ou pagar a Espina e Delfín, a concesionaria. E vou buscar un convenio, a ver, de maneira, entende, de eses cartos, pois, oye, pois cambiar o que se quedou con eles, de cambiar as farolas, ampliar as aceras, vale? En algún sitio non pode haber aparcamento, de outros sitios sí, porque piden que é moi estreitas as aceras, como usted ben sabe. Bueno, cando teñamos o proxecto, mirámoslo. A ver se temos o proxecto agora durante o mes de xullo a agosto, que quedaron en dárnoslo, vale? Porque, por outro lado, hai que dicir que se fija usted que non hai traballo. Usted non sei cantos anos ten, pero eu creo que vamos ter que traballar outra vez o que temos máis de 65 anos, pero non hai xente para traballar en ningún lado. Vamos a ver. Eu sei, habrá xente no paro, pois mándame, necesito 20 soldadores, mándamos. Vamos a ver. O da Revolta contestinlle. E depois preguntoume usted cando se atenderán as demandas dos veciños no tramo dende Canelas a Major. Vamos a ver, digo yo e repito yo outra vez, non vamos a facer ningunha segunda beira rúa por o lado de protección de costas. Vais a quero acondicionar, hai que facer seguramente que non queren, porque os técnicos teñen un paso de peóns que nos están pedindo ali onde está o... No, pídenlle máis que un, señor, máis que un sabe usted. Vamos a ver, os pasos de peón, mire, pero hai unha estadística que os pasos de peatón nas carreteras estas autonómicas é unha guillotina, a veces onde máis accidentes mortales hai. Porque, sabe como tiña... Bueno, pero mire, vou non me diga, se fai en Portonovo, porque é a mesma peor 308, se fai por todo Baltar abaixo, todo Portonovo, chégase hasta o hotel, ou para o hotel Cabicastro. Bueno, e se fan diante do Canela, se fan diante do Cabicastro, e aí se fan pasos de cebra para que os peóns pasen deses hoteles, deses parahoteles. E usted me dice que non se fan diante de outros sitios como é en Allos, como é ali en Arra, todo que ven dos apartamentos, que non se fai diante do París-Dakar. Señor Viñas, veña que non, mire, vou explicar un exemplo. Mira, recién chegado eu aquí había falado coa tripartita e se puxo, que depois conseguimos nós, que querían facer un paso na lanzada. O que non se pode facer é un paso de peón na lanzada como tal, con a señalización semafórica, e despois pedirnos que se apague no branco cando fai falta, vale? Entón, é tirar cos cartos. Entón, o paso de peóns daí da zona de Major debía ser tamén con regulación semafórica, porque é unha recta moi larga, en baixada, se ver dirección ao Grove, é moi peligroso, de verdad, porque as persoas... Peligroso porque ve usted que é o único tramo que está... Pero usted non se dá conta que a veces vamos mirando un móvil e cruzamos o paso peatón mirando se non vemos nin quen ven e tal, é un peligro, eu digo a verdad, que me preocupan esas cousas, non? Pero bueno... Pero de facer unha beira rúa, o que usted que quere dicir na pregunta, porque dice usted, cando se atenderán as demandas dos veciños da Petra... O que usted prometeu xa no 2003, señor alcalde. Pero que prometeu? Pois, lógicamente, se quere, vamos a ver o que era as aceras, tanto dun lado como a de outro. No, señor. Hombre, vamos, sacamos da hemeroteca. Bueno, veña, nada, aí vai haber aceras por onde as hai xa está. Ah, claro, porque iso 301 porque é un porque usted, digamos, criticou o antigo alcalde, pero o antigo alcalde fixo, por lo menos, aceras por ambos lados, dis da lanzada hasta Major. Ben claro, usted entrou dicindo que iba hasta aquilo lle parecía moi pouco ou moi mal, pero entrou usted de alcalde no 2017 e solamente fixo por un lado solo e polo outro non a fixo, señor alcalde. Non me diga nada, e o outro deixou aparcamentos casi por ambos lados e usted, desde Major hasta Portonovo, deixou todo sin aparcamentos, señor alcalde. Iso diga usted o que queira, pero está aí para verlo. Bueno, a ver, veña, señor Viñas. Sí, exactamente, señor Viñas, vamos a... Cando se fará un mirador e se poñerá en valor as trincheras de Punta Faxilde? Cando os terrenos sean todos públicos, e sabe usted de volta e media que estuvemos varias veces ali, son todos terrenos pequenos particulares. Pero se os ciudadanos, ben claro, me firmaron claramente en ceder ese terreno. Todos, sí? Sí. Ah, pois a ver, traeos logo. Sí. Cando os vai a traer? Non, eu, cando queira a asociación de veciños, é o seu presidente. Claro, non que quedamos, eu non sei. Home, claro, eu agora non son o presidente da asociación de veciños, non podo traer iso. Vale, veña.
Eso, cando se fará miradoiro, o miradoiro non hai que facer que xo hai. Facer ali Bueno, pero non está aquilo en condicións. E cando se presentou ese proxecto era para que os coches non foran ali, incluso non foran a estropear ese mirador. Usted sabe ben como era iso, señor alcalde. Usted vai moito ali? Eu vou cando me E ten apetece. problemas para entrar ali? Eu non teño problema ningún. Pero aquilo é unha aberración, señor Por que é alcalde. unha aberración? Hombre, ir cos que non- coches ali e estar dando volta nun sitio, Pero vamos a ver, de que se... A ver, vamos a ver. trátase de facer un mirador en Pero condicións e mirador cos coches non vayan ali non hai abaixo. ningún mirador que aquel, non hai que facer nada, pero habrá que proteger algunhas cousas, e habrá que coller e meter algo para que non pasen os coches para dentro. Claro. Claro. Digo os teos das fincas que tampouco van poder pasar co trator pequeno, a ver, como Se o facemos? trator, por desgracia, nin van a él. Que os toxos son uns toxos de miniatura que non é, nin pa iso se vai cachar, nin vai nada. Ahora xa non hai Vale. vacas, nin hai cerdos, por desgracia. Veña, hai que facer o que ha de ser todo público. Exactamente. Veña, Va. siguiente pregunta. Sí. Para cando a promesa de cerrar o terreo e facer unha zona de ocio nas antiguas escolas do Tombelo? Por durante este mandato. Así me gusta. Ve como se fai as cousas estaban feitas. Cando será unha realidade a Fonte de Ons e o seu lavadeiro? 20 días. Veña, no mes de xuño. Tamén me gusta. Veña, Xa está. listo. Listo. Bueno, non hai ninguna cousa máis. Pois moitas gracias a todos, levantamos a sesión. Bueno, tamén, para terminar, nos solidarizamos cos señores compañeiros e amigos de emergencias